Pero a mascarilla pódela sacar ou está sola? Ou non está sola? No, está o Edu, anda por aquí. Pero despois ya saco cando se vaya. Oh. Estamos en directo en YouTube, xa, cuidado cos micros.
Ahí va. ¿No? Muy bien.
Falta uno ahí. Debe de faltar la roja. Hola, boa tarde, solo un segundinho, estamos esperando que poda acceder a interventora. Está intentando ahora mismo. Hola, buenos días. Boa tarde a todos e a todas. Vamos logo a dar comezo a esta sesión plenaria que corresponde ao pleno ordinario do mes de xaneiro. O punto 1 da orde do día é a aprobación das actas das sesións anteriores, pendientes o pleno de 12 de decembro de 2021 e de pleno extraordinario e o pleno ordinario, o pleno número 13 de 2021. Creo que o dixen en orden inverso. Algúnha intervención con respecto ás actas tanto do pleno ordinario como do extraordinario? Boa tarde. Sí? Sí. Boa tarde. Bueno, pois tras a revisión da acta o a modo de trasladar a nosa consideración a señora secretaria, bueno, pois os asistentes, os membros que non forman parte da corporación seguen estando asistentes, como é o caso do exconcelleiro no pleno ordinario do 2 de 12 de 2021. Non sei se quere facer esa corrección, nos asistentes aparece como membro o xa que non é concelleiro o señor Pavón. Ao mellor merece a pena solventar ese erro. Está facendo a comprobación a señora secretaria. E no pleno ordinario, Ana. Sí, ya lo veo, hay que corregirlo. Sí. Nada, pola nosa parte, nada máis. Vale, gracias.
Vilalba Berta, ¿alguna intervención? No. Entonces, consideramos aprobadas as actas por unanimidade con esa connotación que acaba de manifestar a señora Vázquez. Continuamos co punto 2. Ana, continuamos. Sí, sí. Punto número 2 da sesión plenaria, aprobación inicial do inventario de camiños, expediente 189/2022. Como todos saben, para os que nos están vendo a través das redes sociais ou que nos verán despois, é unha ferramenta moi importante para o Concello. Intervencións, Partido Popular. Bueno, pois moi boa tarde a todos. Creo que é necesario, non? Que todos os veciños sepan de que estamos a falar cando falamos de inventario de camiños. Do que se trata é de plasmar nun mapa bueno, pois os camiños municipais, non? E dende o Partido Popular a idea, por suposto, non a criticamos, está ben, pero onde non concordamos é no método e no sistema. Dende o Grupo Popular queremos matizar certas consideracións. Vostedes primeiro convocaron algúns veciños para informar, para que fagan ese traballo de campo, porque precisamente son eles, non, os maiores coñecedores dos camiños públicos privados, daqueles máis coñecedores da súa parroquia, non? Pero o que non é de recibo é que vostedes utilicen os veciños para que fagan o traballo de campo e despois non consideren as súas achegas, non? E digo que non consideran as súas achegas porque non tiveron en conta a opinión de todos. O coñecemento de moitos dos maiores que identificaban camiños e que vostedes non están a plasmar neste mapa ou neste inventario de camiños. E as nosas cuestións que queremos trasladar como grupo municipal é cal é o papel que xoga a empresa contratada, porque realmente o traballo de campo foi feito. Esa información trasladada aos veciños e tamén, neste caso, pola aparelladora e polo concelleiro ao respecto, o señor Pavón, e creemos que, ahora dirame vostede que teñen 2 meses para as alegacións, pero eu creo, señores do Partido Socialista, que como vai a facer un paisano de 80 anos que descoñece por completo o que é unha alegación. E xa outra cuestión, non, ao respecto do inventario de camiños, que espero, non, que lle sirva para coñecer o estado lamentable das pistas das parroquias. Xa teremos ocasión de falar nunha moción presentada polo Partido Popular e cal é a posición do Partido Socialista. En definitiva, o posicionamento do Partido Popular será da abstención amparada, en primeiro lugar, por o procedimento debería ser con consenso político, esquecen vostedes que gobernan en minoría. En segundo, o procedimento debería ser co diálogo maioritario dos veciños e non ampararse a que presenten unha alegación unha persoa con 80 anos. Mais nada, moitas gracias. Sí, ben, moi bo día a todas e a todos. O Grupo Municipal de Vilalba Berta votará favorablemente a aprobación inicial do inventario de camiños. Un documento, ao noso xuízo, tan necesario como útil, que ten sido reclamado en numerosas ocasións en pasadas legislaturas e que, bueno, agardamos constitúa o punto de partida dunha serie de traballos de limpeza, de recuperación e sinalización, así como de elaboración de rutas, como, por exemplo, a dos camiños reais, entre outras. Porque, en ningún caso, entendemos, se trata dun documento pechado nin definitivo, compre dar luz verde ao período de consulta pública e as alegacións por parte dos veciños e veciñas do noso concello. Por lo tanto, o noso voto favorable a este expediente. Señor Fernando. Ola, moi boas tardes a todos. Antes de nada, gustaríame facer unha referencia, unha cuestión que non ten nada que ver con isto, que é un apoio por parte do noso grupo Tanxugueiras onte no festival que houve, sobre todo, independientemente de que gustaron unha actuación, pero que non podemos consentir son os ataques ao idioma galego, como se fixeron onte,
dicindo que outros países cantaban en linguas inventadas e dando a entender que o galego era unha lingua inventada. Xa estamos canso que nas distintas administracións, e non hai que ir moi lonxe, se ataca o galego directamente e constantemente. Polo tanto, desde aquí un apoio ao noso idioma, e o que está claro que neste Concello xa pasaron bastantes anos con este desprecio ao galego bastantes veces nas traduccións das cousas e, sobre todo, entendemos que dunha vez por todas temos que defender o que é noso. Respecto ao tema dos camiños, eu aquí, bueno, é que eu escoitando a señora Sandra Vázquez penso que non sabe de que vai isto de inventario de camiños en ningún momento. Aquí o que se trata dun documento moi complexo, quizás a empresa se atopou con o número de camiños máis amplos que hai, son 2.800 camiños. Sí que é certo que se levou ás parroquias e que se pideu o Consello de xente realmente a efectos de facer o que ven sendo este inventario. Este é un documento donde se reflite todo o que ven sendo os camiños, que, por certo, alegrámonos moito que o Partido Popular dilla que sexa necesario, porque en 40 anos que estuvo gobernando e que ela, nas súas labores de concelleira na anterior legislatura, foi incapaz de facer. Por lo tanto, eso tamén hai que dicirlo, temos que chegar nós para tomar estas decisións. E, por outro lado, dicir que descoñece totalmente o procedimento como se fai de todo este proceso. En primeiro lugar, se contrata unha empresa, evidentemente, se pon man esa obra, e despois se fai esta publicación que sale e despois se van dar 2 meses, como ben dixo, para presentar alegacións. Falar de que unha persona de 80 anos non sabe facer unha alegación ou non, é que non vai ter problema ningún. En primeiro lugar, van estar xa sacados, que ainda que non entre en vigor, porque hai que fazer a publicación de os planos para que podan mirar e consultar todo o mundo no Concello de Vilalba como así que se teñen que chegar ás parroquias, pero a maiores tamén vai haber un visor dos camiños que se vai a publicar na páxina do Concello. Neste visor ven claramente definido todo, etc. Pode ser que en algúns sitios non haxa cobertura, iso é totalmente lóxico, e por outra banda que unha persoa maior non sepa facelo, pero para iso está todo o sistema que ten o Concello a súa disposición e por iso puxamos un plazo bastante amplio. Dicir que non se tuvo en conta todos os veciños. Mira, cando se fai un documento deste estilo, os veciños ora poden comprobar perfectamente con este visor ou vir ao Concello e preguntar absolutamente se é camiño público ou non é camiño. O problema non é ese, o problema é o que fixo o Partido Popular, que deixou os veciños de Vilalba nunha inseguridade xurídica tanto como o Concello, para saber se eran públicos ou privados. Eso sí que é o gran problema que acontece. E a ver se o Partido Popular se dá conta dunha vez, e a señora Sandra Vázquez non ven con este discurso de dicir, é que claro, non se tal, pero como se vai ter en conta que 2.800 camiños estar con todo o mundo cando a empresa xa está facendo o traballo? Por eso dice, o visor xa vai poñer tamén o modelo de alegacións. E tamén se vai poñer no visor como se pode utilizar este visor tamén. E a parte está o tema do Concello, que se vai tamén para que podan mirar os camiños. Por iso, a disposición total. Xa digo, é un documento complexo, os veciños en algúns casos entenderán que son camiños que aparecen como públicos ou que non aparecen como públicos e presentar as alegacións non vale a excusa dos 80 anos, evidentemente, porque eso pareceme unha cuestión que cando mandaron o catastro vostedes que as subidas que facían, iso sí que foi problemático. Ou non se lembran vostedes que naide presentaba alegacións porque non sabían nin o período de tempo, nin absolutamente nada. Aquí, por eso ampliamos o plazo a 2 meses. Parece un plazo razonable, e, sobre todo, que van a ter os servicios do Concello a súa disposición. Por lo tanto, penso que felicito a Vilalba Berta por seu apoio e vemos que é en positivo. O Partido Popular, pouco se lle pode dicir realmente, calquer cousa que se faiga sempre vai poñer trabas, ou non polo non, pero, bueno, xa está instalado desde últimamente, desde que hai un cambio de portavoz, notase moitísimo. Partido Popular. Bueno, señor Fernández, parece que chegar o Partido Socialista a facer o qué? Parece que a acusación sempre a todo o que diga o Partido Popular porque realmente non lle gusta escoitar a realidade
na que vive Vilalba. Vostede fala de todo e non falou absolutamente nada, nin me respostou a ningunha das cuestións que eu lle fixen. Pero, bueno, sabemos perfectamente que é ataque contra o Partido Popular, porque a vostede non lle gusta absolutamente nada que o critiquen, por eso vai sempre atacando o tema personal. Non teño nada máis que decir, simplemente que o Grupo Municipal do Partido Popular vai emitir o seu voto de abstención. Nada máis que engadir. Bueno, eu só dicir que eu non creo que atacara personalmente a ninguén e, sobre todo, que isto é un inventario de camiños. Dicir que a portavoz do Partido Popular non fixo os seus deberes cando ela era concelleira e que realmente ni se preguntou absolutamente por nada desde que fixamos a publicación como se vai facer todo isto, pois non se preocupa e dice que é un ataque personal. Isto é político, eu, se teño que fazer un ataque personal, non o fago desta forma. Así que digo que como portavoz, evidentemente que cambiou e que deixa bastante que desexar en moitas das cousas que dice e a falta de rigor que ten. Por eso lle digo que os camiños están aí e non os inventei eu, os camiños. A mellor pode ser que diga que tamén ora o voceiro que está falando agora que inventou se eran camiños públicos ou non, ou se pertenecían a unha administración ou a outra. Iso pareceme bastante chamativo. Eu non invento absolutamente nada, aí están os feitos e todos os veciños van ter un documento de súa seguridade xurídica. Xo digo, cousa que vostedes non fixeron. Rematadas todas as intervencións, he manifestado o sentido do voto das formacións políticas, o que sí está claro é que é unha ferramenta indispensable para os veciños e tamén para a seguridade do Concello. Así que pasamos a votar. Votos a favor deste punto da orde do día, do inventario de camiños, da aprobación do inventario de camiños. 10. Votos en contra. Abstencións. Siete. Ben, pois queda aprobado a aprobación inicial do inventario de camiños, os votos a favor dos grupos socialista e Vilalba Berta e coa abstención do Grupo Popular. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, o punto número 3, que é o expediente 2086/2016, a prórroga dun contrato de xestión de servizos públicos, en concreto de a xestión de abastecemento saneamento da auga do contrato coa empresa adxudicataria Espinai Delfín. Intervencións, Partido Popular. Desbloquea, Agustín. Desbloquea tú. Xa está. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Ben, eu pensei que iba a facer siquiera alguén do goberno unha somera explicación do tema que estamos a tratar, que non é outro que o da prórroga do servicio de abastecemento de augas e de saneamiento á empresa Espina Delfín, empresa que o ven prestando dende xaneiro do ano 1997, con dúas prórrogas, a última no ano 17, e que agora corresponde facer a terceira prórroga dese contrato. O contrato inicial eran 15 anos e ten a posibilidade de prórroga por 5 anos, con tal de que non existe denuncia dentro dos 6 meses anteriores á finalización, nin por parte do Concello, nin por parte da empresa. Neste caso concreto está claro que se o Concello non fixo a denuncia, pois lóxicamente será porque está satisfeito coa prestación do servicio. Se a empresa non fixo a denuncia do contrato tampouco, pois lóxicamente será porque tamén está satisfeita coa prestación. Ambas as dúas partes saben tamén que esa prestación, esa prórroga, está suxeta a unha circunstancia evidente que é a oferta que no contrato inicial de 1997 fixo a empresa Espina Delfín de investimento en obras en favor do Concello naquel momento por importe de 100 millóns de pesetas. Agora nas prórrogas pois vai ser lóxicamente capitalizando ese importe e este ano
polo que vemos da documentación expresada, supera a cantidad de 900.000 euros. Decir, pola nosa parte, que lóxicamente nada temos que opoñer á realización desa prórroga existindo conformidade por ambas as dúas partes e, polo tanto, a vamos a votar favorablemente. Simplemente subliñar que, lóxicamente, o investimento dos cartos desa prórroga deben de estar cinguidos na medida do posible a obras relacionadas co abastecemento de augas e coa rede de saneamiento. Xa observamos, por exemplo, creo que no punto seguinte, cando se trata o convenio coa Confederación Hidrográfica, que o informe da intervención é favorable en canto á existencia de recursos económicos, precisamente incorporando os cartos desta prórroga. Eu, a única dúbida que teño, e faigolle a pregunta, pois non sei se o goberno ou a propia interventora, cando se fixeron as dúas anteriores prórrogas, sempre houve discusión sobre a forma de capitalización desa aportación que ten que facer a empresa para obras no Concello. En ambos os dúos casos, houve que acudir á vía jurisdiccional aos tribunales de Xusticia. No primeiro caso, pois deronlle razón en parte ao Concello, en parte á empresa. No segundo caso, deronlle razón plenamente ao Concello. E agora mesmo, non sei se hai conformidade ou non por parte da empresa coa cantidade subliñada polos servicios xurídicos do Concello. Cantidade que, lóxicamente, nosotros respaldamos con todas as consecuencias, pero simplemente por coñecer se hai discrepancias ou se hai conformidade ou se hai discrepancia en parte, conformidade en parte, como pasou na última prórroga. En calquera caso, insisto, que o noso voto vai ser a favor. Vilalba Berta. Ben, no punto número 6 do programa electoral de Vilalba Aberta, un programa que compre lembrar, preto de 1000 veciños e veciñas secundaron nas pasadas eleccións municipais, falábamos de servizos públicos e resumíamos o noso posicionamento ao respecto con unha máxima: mellorar a prestación e camiñar cara a remunicipalización. E propoñíamos pois a fiscalización continuada das concesións administrativas pola vía da posta en marcha de controis municipais eficaces como, última trincheira, fronte á conversión do modelo de xestión indirecta nunha realidade de privatización definitiva encuberta, porque falamos, e isto compre recordalo, dunha grande parte do orzamento municipal transferida a mans privadas e cuxa xestión en ningún caso é coñecida pola veciñanza. Servizos públicos, responsabilidade dunha administración, o Concello, que delega en termos de prestación, pero tamén en termos de mantemento e de cumprimento das condicións laborais duns traballadores e dunhas traballadoras que aínda non mantén unha relación laboral co mesmo son quen de facto prestan un servizo que afecta as persoas de Vilalba. Polo tanto, por coherencia coa alternativa política que aspiramos a materializar e asumindo que o Partido Socialista nesta legislatura non concordará connosco na necesidade de camiñar cara a un modelo de prestación netamente pública, o sentido do noso voto será o da abstención, pero con unha consideración, señor Leiro. Os programas de Vilalba Aberta e o Partido Socialista coincidían nunha cousa, na necesidade dunha, e cito palabras textuais, auditoría externa dos recursos hídricos. No caso do Partido Socialista, supoño que por transparencia, no caso de Vilalba Aberta, co fin de deseñar a transición de cara a que, unha vez rematara a concesión, o Concello asumira a xestión directa do servizo de augas. A miña pregunta é a seguinte: segue sostendo, señora Beleiro, o Partido Socialista o que afirmaba no seu programa? A auga é un ben universal, o acceso á mesma constitúe un dereito humano básico e, segundo estudos realizados pola Federación Española de Municipios e Provincias, o aforro mínimo que se produciría pola remunicipalización estaría en torno ao 30%, e esta seguiría e seguramente superior, como demostran experiencias en concellos que retomaron o control directo de servizos das mesmas características na pasada legislatura. Por isto, por coherencia e porque o noso posicionamento a este respecto é claro, a abstención do Grupo Municipal de Vilalba Aberta neste punto que estamos a tratar.
Boas tardes a todos e a todas. Bueno, concorremos neste punto, como moi ben dicía o voceiro do Partido Popular, a unha revisión dun contrato que se ven producindo e que se toca a revisión neste momento por levar os 5 anos de vixencia. Situación que se produce, como ben explicou Agustín, cando no ano anterior ao remate da súa vixencia non se producen ningunha obxección nin por parte do concesionario nin por parte da entidade que presta o servizo. Eu mesmo puxenme en contacto con a empresa para, respostar en algunha medida tamén non atopar ningunha dificultade ao longo desta asignatura que se debe de producir ahora nos 30 días seguintes a esta aprobación. E moi ben preguntaba Agustín da súa conformidade sobre todo ao canon que ven de ratificar o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dándolle razón ao Concello. A conformidade é tal, polo tanto, entendemos que non haberá ninguna situación anómala para revisar este contrato que rematará no 2000 en xaneiro de 2027 con un montante, un canon que supera lixeiramente os 913.000 euros. En relación, á situación que expresa o voceiro de Villalba Berta, nada que dicir, son maneiras distintas de ver esta situación moi lexítima e, desde logo, chegará o momento de confrontar estas distintas modos de ver, neste caso, esta situación que non ten nada que ver con a privatización encuberta e en algún momento poderemos debatir, facerlle ver tamén ao voceiro de Villalba Berta que non acontece tal situación. Agradecer, como non, que salga adiante esta revisión de contrato e, que quedamos a disposición de todos os veciños e veciñas e con os grupos políticos para favorecer, para dicir calquera situación ao respecto do que se poda producir de aquí en diante. Gracias por seguir adiante con darlle parabéns, darlle a esta situación de revisión do contrato do abastecemento e do saneamento das augas residuais. Señor Bamonde. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, a ver, estamos a falar do punto concreto de unha cuestión moi concreta que é a prórroga dun contrato determinado que é o de prestación do servicio de auga e de saneamiento. Eu entendo que a ese respecto, e despois do debate non queda máis remedio que reafirmarse nesa postura, que non existe ningunha controversia e que non existe ningún obstáculo para a confirmación desa prórroga. Por lo tanto, nosotros ratificamos o noso voto favorable. Simplemente, sin afán de entrar en polémica co señor Renda, porque, lóxicamente, sería cuestión de debate en outro tempo, en outro lugar, pero si decir que non se pode confundir o contrato de que estamos falando co tema importante que el plantexaba, pero que rebasa ampliamente o límite municipal, que é o do acceso á auga. Lóxicamente, os concellos teñen a parte que lles corresponde, pero fundamentalmente a xestión desa riqueza inmensa, dese patrimonio inmenso para calquera país que é a auga, aquí correspondelle á administración xeral en gran parte, en outro caso, a administración autonómica. Os concellos o único que xestionan é efectivamente as redes de abastecemento e as redes de saneamiento. E despois, sobre si é máis favorable a xestión pública ou a xestión privada ou o réximen de concesión que utilizamos, daría para unha discusión teórica moi larga. Eu solo decirlle ao señor Renda que coñecín as dúas xestións, a xestión directa por parte do Concello e a xestión a través do réximen de concesión. E, lóxicamente, entendo que agora mesmo non vou dicir se está mellor ou peor xestionado, pero para o Concello a xestión directa é unha dificultade engadida de moito calibre e que en moitas ocasións provoca tamén déficits importantes na prestación do servicio. Señor Renda. Máis nada. Señor Vidal. Nada, simplemente, concordar, aunque seña, neste caso, o voceiro do Partido Popular nunha cuestión importante de como é a xestión de un servicio básico importante para a cidadanía,
e a partir de aí, pues, evidentemente, os distintos modelos e as distintas maneiras de entender este tipo de cuestións, pues, leváranos, pues, bueno, outro debate en outro momento, nada máis por agora. Pois unha vez rematadas as intervencións e manifestado o sentido do voto, pois nada máis que engadir, pasamos á votación. Votos a favor de a aprobación da prórroga de Espine e Delfín. Un momento, Elba, que es que Marta no está en imagen. Está aquí al lado y le damos un toque. Un segundo. Está teniendo problemas con la cámara. Que chamen a Porriños, o... Y están tratando de corregirla. Bueno, como quieras, lo que pasa que no puede acceder, si empezáis a votar, no puede acceder como... A ver. Bueno, o sentido da votación non vai variar tampouco despois do anunciado. Ana, ¿y si se pone en el mismo sitio que la alcaldesa? ¿Y la ve? Sí, debe de ser lo que van a hacer. Vale. Vale. Es que se me quedó desconectado. Sí, Votos a favor. Vale. Luis, tienes la mano en alto, ¿verdad? Sí. 15. Votos en contra. Ya tiene arreglado su mano. Vale. Bien. Abstencións. 2. Bien, queda aprobado neste punto da orde do día cos votos a favor do Grupo Socialista e do Grupo do Partido Popular e a abstención do Grupo de Vilalba Berta. Pasamos ao seguinte punto, punto número 4 da orde do día, aprobación do convenio entre a Confederación Hidrográfica e o Concello de Vilalba para o financiamento, execución e entrega de distintas actuacións para a mellora do abastecemento e o saneamento de Vilalba, que corresponde ao expediente 51/2022. Para dar unha pequena explicación para os veciños e veciñas que nos están a seguir vendo, trátase de aprobación de asinar un convenio entre a Confederación Hidrográfica Miñosil e o Concello de Vilalba para, como acabo de decir, o financiamento e execución dunha serie de actuacións no que chamamos o ciclo da auga. Concretamente, para enumerar as actuacións máis salentables, un proxecto de mellora do saneamento e da EDAR, da depuradora de Vilalba. Un proxecto de conexión do polígono industrial á estación depuradora de aguas residuais e industriais de Vilalba. É un proxecto de melloras técnicas nas etapas de San Simón e das Cañotas do noso concello. En este caso, creo que a ninguén se lle escapa que era necesario acometer estas melloras na rede de abastecemento e no saneamento de augas de Vilalba, porque, sobre todo, na parte de saneamento, continuamente estamos a ver que cando se produce un aluvión, unha choiva forte, persistente, por decirlo de alguna maneira, o que a depuradora non ten suficiente capacidade para, con esa entrada de un volumen importante de auga, de producir a depuración e, por tanto, moitas veces producense verquidos ao río Madalena coa conseguinte contaminación. E, por certo, que o Concello está a ser sometido moitas veces a sancións por parte da Xunta por esos verquidos que contaminan o río. Dende logo, o que se trata, a asignatura deste convenio con esas actuacións é solucionar, poñer en marcha unha solución para que eso non se produza. En tanto a que é unha actuación que ten un custe moi elevado, non podía ser asumida directamente en exclusiva polo Concello. Hai que darse conta que este convenio vai a cubrir unha cantidade por un importe de 3.200.000, algo máis de 3.200.000 euros,
e o 80% vai a ser aportado pola Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Por tanto, creo que en este caso estaremos todos de acordo que non se pode desaproveitar a oportunidade de ofrecer a Vilalba esa mellora no saneamento e tamén en menor medida, pero tamén con actuacións sobre os centros das etapas de San Simón e das Cañonas. Feita esta pequena introducción, aportacións, Partido Popular. Bueno, pois ante este punto, esta firma deste convenio entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil e o Concello de Vilalba, vai a por diante que a votación do Partido Popular, do Grupo Municipal do Partido Popular, vai a ser afirmativa. Vamos a votar a favor porque só acertan cando rectifican. Esperamos que tomen nota noutras cuestións rectificando e así acertarán. Porque, señora alcaldesa, benvida, vostede sabrá perfectamente que o día das eleccións, o día da celebración das eleccións, aparecían uns cartéis nos que se podía ler depuradora xa, centro de día xa. E claro, no seu programa electoral comprometíanse a realizar unha nova depuradora. E claro, agora danse conta que aquilo que pedía era unha auténtica barbaridade e que era imposible poder facer unha nova depuradora que tería un custe superior aos 12 millóns de euros. E probablemente non solucionaría os problemas que está a ter a depuradora, sendo prácticamente o que se iba a facer con esa inversión que vostedes traían no seu programa electoral era malgastar os cartos públicos. E claro, cando o equipo de goberno do Partido Popular poñía arriba da mesa a necesidade do tanque de tormentas, que está contemplado neste convenio, o Grupo Socialista levábase as mãos na cabeza e, sin embargo, agora, neste convenio, aparece o tanque de tormentas. Por eso digo que só acertan cando rectifican, só acertan cando fan caso ao Partido Popular. E temos exemplos claros. Temos o tanque de tormentas, temos o servicio de axuda no fogar, que falaban que había que anulalo canto antes e sacar un contrato, vostedes esperaron e despois quitaron tal e como indicaba o Partido Popular. Por non falar do servicio de madrugadores, da oposición unha cousa e no goberno toda a contraria. Mire, unha pequena análise, espero que me poida contestar ante unhas das dúbidas que nos aparece que temos dende o Grupo Municipal do Partido Popular. Ante este convenio, o convenio pon de manifesto por parte da Confederación un dos puntos das obrigacións que debe facer o Concello poñer a disposición da Confederación Hidrográfica os terreos onde se van a facer as obras das que vostede estivo definindo. Entón, nos gustaría que nos concretase onde se vai a realizar, en que terreos se van a realizar e se teñen previstos ou que previsións teñen ante as obras inminentes que se van a facer para a instalación deste grupo en canto á instalación do tanque de tormentas e tamén para a edar do Cristo. En canto, xa o fixo mención o meu compañeiro Agustín Mamóndez en relación a un dos informes dos que fai mención o informe da interventora e da secretaria, onde di que existe crédito adecuado e suficiente do presupuesto inicial, pero que se debe utilizar os recursos económicos que aparecen no punto anteriormente aprobado polo Partido Popular e polo Grupo Socialista. Por suposto, votaremos a favor, porque creo que acertan cando rectifican, e esperemos que tomen tamén nota noutras cuestións. E, señores socialistas, unha cousa é gobernar e outra moi diferente dar trigo. Vilalba Berta. Ben, comezando polo final. Señora Vázquez, é que mo puxo, como se di, no argot futboleiro, pretiño e votando. Xaneiro do 2011, o seu compañeiro Xerardo Criado anunciou un convenio coa Xunta de Galicia para a construción dun tanque de tormentas por valor de 900.000 euros. 10 anos despois, claro, o ciclo da auga en Vilalba continúa a ser, sabe vostede como sei, unha completa desfeita e as consecuencias pagámola todos no pleno ordinario de
setembro, Vilalba Aberta saiu ao paso das deficiencias urxindo, o Goberno municipal a que asumira as súas responsabilidades e, polo tanto, como non podía ser de outro xeito, o Goberno contará co apoio da nosa formación en relación co expediente a debate. Pero permítame, señora Veleiro, unha pregunta. Falamos de auga e, mentres tanto, que? O Grupo Municipal, ao que eu dou voz, trae hoxe a pleno a negociación dun fondo de compensación que, a través da súa delimitación nos orzamentos de 2022, permita subvencionar o cobro dos recibos dos veciños e veciñas afectados, na mentres que os problemas na prestación do servizo local de abastecemento continúen a repetirse. Que farán vostedes? Que farán? Agardo que o mesmo que o Grupo Municipal de Vilalba Aberta está a facer agora, actuar con responsabilidade e con sentido de concello en cuestións que, como a que debatemos e debateremos, afecta a salubridade da veciñanza que nos puxo aquí. Moitas gracias, señor Renda, polo apoio á proposta do Grupo de Goberno. Xa respostou o que iba a respostar a señora Vázquez. Efectivamente, en xaneiro do 2011, o Partido Popular, que estaba gobernando, anunciou a bombo e platillo, e creo recordar de que ademais había destinado, ou se había dito que se había destinado unha partida nos orzamentos da Xunta de Galicia para ese pozo de tormentas para Vilalba. Pois pasaron 10 anos, 11 anos, nada se supo desa aportación para ese pozo de tormenta. Señora Vázquez, non é que rectifiquemos de aposicionamento de cando estábamos na oposición a cando estamos no goberno, e que cando nos empezamos a mover para conseguir solucionar os problemas, basicamente, como dixen antes, do saneamento da auga en Vilalba, evitar todos eses verquidos ao río Madalena que conlevan unhas situacións graves que incluso poden incurrir o Concello en delitos se non se corrixen e se foran de gravedade e reiteradas no tempo. Pois, cando nos puxemos, evidentemente, tuvemos que contactar con servicios técnicos para que fixeran unha valoración de que era o que había que facer. E os servicios técnicos constaba un proxecto da propia Xunta da Augas de Galicia, despois viñeron os técnicos da Confederación Hidrográfica e houbo conformidade con que non era necesario facer unha depuradora nova, senón que se podía solventar toda a problemática do saneamento con un pozo de tormentas que decantara cando había eses aluvións de auga. Ao mesmo tempo, este goberno, desde que estamos aquí no Concello, cando se fan obras en rúas da vila, procuramos, en todos os casos que é posible, facer a separación das augas pluviales e fecais, co cual non sufre esa sobrecarga en caso das choivas persistentes, esa sobrecarga o sistema de depuración e, por tanto, chega menos caudal de auga e, por tanto, limítase a posibilidade deses verquidos ao río. Son decisións políticas, son decisións que orientan a ideoloxía, que orientan a forma de pensar de uns partidos e de outros. Entón, señora Vázquez, de verdade, non se trata de rectificar, trátase de traballar. Vostedes estuveron 40 anos gobernando con maioría absoluta e non puxeron en marcha isto, pola razón que fora, pero é evidente que houbo unha desidia, que houbo un abandono destes proxectos. Agora temos a oportunidade de conseguir este convenio coa Confederación Hidrográfica en Miñosil. Vamos a sacalo adiante, evidentemente necesitamos o apoio, en este caso manifestado pola formación de Vilalba Aberta. Para xa un pouco rematar, preguntaba onde se iba a colocar o pozo de tormentas. Evidentemente nos proxectos, que por certo xa están publicados, o proxecto
da Confederación Hidrográfica Miño-Sil está publicado xa no Boletín Oficial do Estado, está publicado no Boletín Oficial da provincia, está na portal de transparencia da propia Confederación Hidrográfica Miño-Sil, está en exposición pública para que se presenten alegacións e, lóxicamente, o Concello ten que esperar a que ese proceso este rematado para ver como queda definitivamente o proxecto e, por tanto, a ubicación, pero dentro dos terreos municipales. Había outras propostas comprando, vamos, sacando fora en parte dos terreos municipales, pero a decisión, tal como está formulado o proxecto, é que vaya dentro dos terreos municipales de onde está situada a Edar dos Pasos. Señor Bamonde. Agustín, desbloquea o micro. Desbloquea el micro. No, perdón, señora Vázquez. Perdón, señora Vázquez. Segunda intervención, si quere. Señora alcaldesa, menos mal que lle dixen que o Grupo Municipal do Partido Popular vai apoiar este convenio, porque me dá a sensación de que vostede non escoitou as primeiras verbas que eu dixen. Menos mal que lle dixen que íbamos a votar a favor, e simplemente estábamos facendo unhas cuestións que nos parece o máis adecuadas posibles cando indicábamos en que terreos o iban a facer, porque creíamos que no interior non había o suficiente terreno para poder facer o tanque de tormentas. Esperaremos a ver os proxectos e por aí vai a todo. Pero vai a ver, señora Veleiro, que me diga que non é rectificar cando vostedes levaban no seu programa falando de que había que facer sí ou sí unha depuradora nova, pero o que lles pasou foi que se deron conta de que custaba 12 millóns de euros que non teñen. Vaya por diante que este grupo municipal, ao igual que cando gobernaba anteriormente, está de acordo en facer estas obras en tema de saneamento. O que non creo que seña de recibo é que vostede, que é verdade que fixo a explicación porque o que estaba facendo é rectificando, porque realmente o que lle estaba dicindo o Partido Popular era certo. Mais nada. Señor Renda. Simplemente reiterar que a señora Vázquez estará tamén manifestamente contenta coa atitude de Vilalba Aberta porque si levaba no programa o tanque de tormentas e agora o apoia, polo tanto entendo que consenso xeralizado. Mais nada. Pois para rematar, non é que quixera decir que se oponía, senón que critiquei o que había manifestado vostede, señora Vázquez, no sentido, xa expliquei, que unha vez que os técnicos fan os estudos, eu non son técnica en enxenería, nin o equipo de goberno técnico en enxenería, unha vez visto que era posible esa solución, e tamén engadín que o equipo do goberno socialista está a facer actuacións nas rúas de Vilalba para facer a separación de aguas pluviais e fecais, o cual disminuye a sobrecarga que se bota ao sistema de depuración dos pasos. Así que, bueno, creo que estamos todos de acordo que é necesaria esta aprobación, así que pasamos a votar, unha vez que ademais está claro que estamos de acordo neste punto. Votos a favor da aprobación de asinar o convenio coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Es unanimidade, Elba. Ben, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é o punto número 5, que consiste na modificación do cadro de persoal funcionario da plantilla do Concello, coa creación dun posto de traballo para a segunda actividade de policía local. Corresponde ao expediente 4994/2021. En este caso, trátase para crear este posto de segunda actividade para os policías que acaden a idade de 58 anos, porque está contemplado na súa normativa, no seu regulamento, que así o poden facer. Non dispoñía o Concello de Vilalba deste posto de traballo e así o traemos para esta aprobación. Partido Popular. Bueno, en canto a este punto, e tal e como nos fixo constar por parte do goberno
comentábanos de que faltaba de adecuar a documentación o informe da Xunta de Persoal. Nós non tuvemos, aínda non está xuntado dentro do documento, non sei se é posible que non o fagan chegar, pero o voto do Partido Popular vai ser positivo. A favor. Moitas grazas. Vilalba Berta. Exactamente o mesmo. Entendemos que non implica debate este punto, estamos de acordo, polo tanto, o noso voto favorable. Señor Vidal. Bueno, é unha situación lóxica que se produce, que traemos a esta consideración do Pleno, dende que un dos propios axentes da Policía Local pois solicitou por diversa situación personal les delo paso a esta segunda actividade que está perfectamente regularizada. Está regularizada e non só se produce coa situación de chegar a unha certa edad, senón outras connotacións personales que se poden producir ao longo da vida do exercicio profesional dos axentes da Policía Local, que poden ser, bueno, incluso casos de lactancia, de embarazo, de distintas situacións físicos, psíquicas do personal da Policía Local. Por eso, pues, bueno, traes a pleno e agradecemos, pues, bueno, despois de pasar os trámites oportunos, incluso, pues, a mesa sectorial de persoal que se produciu en días pasados e sin ninguna obxección ao respecto, pues, evidentemente, pues, damos a súa aprobación e incluímoslo nunha, como dicía a señora alcaldesa, nunha modificación puntual da relación de postos de traballo do Concello. Ben, en caso a que non foi engadido o informe da mesa sectorial, supoño que é un problema de, bueno, técnico, por decirlo de alguna maneira, para se lles chegar puntualmente na maior brevidade posible. Non sei se desexan facer unha segunda intervención, señora Vázquez. Non. Señor Renda. Pois entón pasamos a votar este punto, posto que está claro o posicionamento. Votos a favor? ¿17? Ben. Pois queda aprobado por unanimidade. Pasamos a continuación, rematados os asuntos xerais, pasamos ao capítulo de as mocións. A primeira moción é unha moción do Grupo Político do Partido Popular sobre a aprobación dun plan de axudas para instalacións deportivas rurais. Señora secretaria. Dotar dunha partida orzamentaria nos orzamentos do 2022 de axudas para arranxo das instalacións deportivas na zona rural. Partido Popular. Bueno, pues traemos a debate esta moción considerada realmente importante e indispensable, xa que o Concello de Vilalba foi galardado no ano 2016 pola súa variada oferta deportiva, o que deixa patente o gran traballo que desenvolve cada un dos deportistas, cada un dos clubs e cada unha das persoas que está vinculada ao deporte vilalbés. Vilalba conta con numerosas instalacións deportivas, como o pabillón de deportes, o pabillón do Colexio do Mato Vizoso, o Estadio Madalena, o campo de herba artificial, e podería seguir enumerando unha a unha cada unha das instalacións na zona urbana e que dá servizo a unha gran parte do deporte vilalbés. Por outra banda, tras case 3 anos de goberno, o Concelleiro de Deportes, a área que lle corresponde, eu creo que é coñecedor, non, dos gastos que teñen que facer fronte moitos dos clubs deportivos, en gastos en fichas, gasto de mutuas, gasto de arbitraxe, gastos en equipacións, en definitiva, moitísimas aportacións que teñen que facer económicas para facer, bueno, pois a súa competición, non? Pero no noso Concello non só hai instalacións deportivas no casco urbano, senón tamén as hai na zona rural, non? O campo de fútbol da Liga Santa Vallesa, o campo de fútbol de Goiriz, da parroquia de Román, de Noche, de Codesido, de Alba, ou mesmo de Rioveso. Trátase de clubs que teñen que facer fronte a moitos gastos, como no caso cando teñen que competir na regional preferente, os gastos alcanzan os 45.000 euros anuais, na segunda regional necesitan un pouquiño máis dos 10.000 euros, na terceira regional 1.000 e os veteranos en torno aos 6.000 euros. Son moitos, non? Os gastos
para o mantemento das súas instalacións deportivas. Todos os aquí presentes saben que mesmo un pequeno cortacésped son necesarios 5.000 ou 6.000 euros para proceder á súa compra, non? Pero decía que son moitos os gastos para o mantemento das súas instalacións, como é o segado, o mantemento, o pinchado do campo, o recebado, en definitiva, moito gasto e pouco ingreso. Creo que ben merece a pena que o Concello de Vilalba saque un plan de axudas para as instalacións deportivas do rural. E aquí, dada que estamos telemáticamente non poden observar, aquí deixo algunhas das fotos onde se pode ver o estado lamentable na que se topan moitas das instalacións polo paso do tempo e porque moitos clubs non poden facer fronte a reforma das instalacións xa que teñen outros gastos moitísimo máis importantes. Creo que merece a aportación e a axuda por parte do Concello de Vilalba logo do gran sacrificio que están a facer e seguirán facendo todas as persoas que colaboran para que o club siga vivo. Esperando o respaldo do Pleno, sabemos perfectamente que dentro do Grupo Municipal do Partido Popular non se pode facer todas as reformas nunha mesma anualidade. Por parte do Grupo Municipal do Partido Popular poñemos dotar unha partida orzamentaria, creo que non estamos a comprometer con ningunha cantidade determinada, simplemente que se contemple e que se establezca dentro dos orzamentos do presente ano 2022 e contando co respaldo do Pleno polo de agora máis nada. Vilalba Berta. Ben, señora Vázquez, Vilalba Berta concorda co que vostede plantexa nesta moción. En consecuencia, votará favorablemente á mesma. Pero farao porque, pretendendo ser unha impugnación ás actuais concellerías de deportes e infraestructuras, e tamén ás últimas legislaturas dos gobernos do Partido Popular. Explícome, grandes investimentos en equipamentos na vila, pero as parroquias e os clubes que as representan, nunca mellor dito, nunha ou dúas divisións por abaixo, a pesares de contribuir cos seus impostos do mesmo xeito que aqueles que desenvolven as súas actividades no casco urbano. Polo tanto, a favor desa futura negociación, na que as diferentes formacións políticas poidamos trasladar en pé de igualdade as inquedanzas e demandas en materia de equipamentos que os diferentes clubes e veciños participantes nos trasladen e agardando que o Goberno municipal teña a ben tamén votar favorablemente á proposta do Partido Popular. Señor Teixeiro. Ben, boas tardes, noites, casi a todos, xa noites. Simplemente xa que empeza vostede facendo referencia na moción, se o concellal de deportes é coñecedor e tal, si é coñecedor de como están os campos, pero tamén nesas fotos que vostede enseña, como vostede, palabras, vou utilizar as súas palabras, que lle gusta moito dicir brindis ao sol, este sí que é un brindis ao sol, ainda que agora xa non hai. Porque esas fotos que, por exemplo, vostede ensina dun campo que se produceu nestes 2 anos e medio pasados, que levamos nós aquí, que casi non houve, por desgracia, competición. Iso non é o tema. O tema, aparte que tal é como plantea, nós non podemos poñer unha partida orzamentaria para arranxar unhas instalacións deportivas, como vostede xa casi o dixo, eso non sabe, digo eu, non hai ningunha instalación municipal no rural que sexa do Concello, son todas dos clubes. O que sí se pode sacar cando sexa, que xa se ten feito, cando se sacan axudas nominativas ou o que sexa, teñan un incremento, se un clube presenta un proxecto do que sexa que necesite, estudialo, como ben dixo, hasta lle dou a razón ao de Vilalba Berta, nese momento estudialo e darlle unha subvención a ese club. Pero nós, sacar unha partida de axudas para algo que non é municipal non ten sentido. Eso é que non ten sentido como está fundamentada a moción. Di, dotar unha partida orzamentaria nos orzamentos 2022 de axudas para arranxo das instalacións deportivas. Nós poderemos conceder a un clube unha subvención, como se lle están concedendo, ou, de igual que se lle concede para arranxar unha escola ou outro tipo de axudas, a unha subvención. Pero non podemos sacar unha línea de axudas para arranxar nós campos, pois como veste dixo, nome ou do Guirizo, ou do San Covade, ou calquera outros campos, ou do Santa Vallés, que é propiedade, neste caso, dos veciños da Liga Santa Vallesa. Pódese lle dar unha línea de axudas e pódese estudiar
cando se faigan os orzamentos. Pero está claro que tal é como está fundamentada, o Partido Socialista non é que non lles queira dar as axudas aos clubes, pero non vamos a aprobar unha línea de axudas, nin vamos poñer unha cantidade, eso estudiarase no momento de facer os orzamentos para facer unha liña, é dicir, unha subvención a calquer tal. Pero como vostede veu estudiar moito, que si pinchado, que si 45.000 lle costa a un, 6.000 a outro. Nos últimos anos non lles costou tanto, porque por desgracia casi non competiron, porque non houve no último ano. Pero non ten nada que ver eso. O tema é que sí se pode sacar unha línea de axudas e axudar cando é, pero non como vostede o contempla para arranxar nas instalacións que non son, neste caso, municipais. E as fotos que vostede presenta, xa é o que lle digo eu. Eso non se produceu en 2 anos e medio de deterioro. Non sei como vostedes non sacaron unhas líneas logo antes axudándolles e facendo tal, porque tempo tuveron, tempo tuveron, moitísimo, como ben din os meus compañeros, e sabemos todos, sempre gobernou o Partido Popular neste concello e tuveron tempo a facer a línea de axudas e nunca se sacou. Cando se fai, podeselles dar unha subvención a ese clube, pero non poñer nos orzamentos estipular para arranxar instalacións que non son municipais. E tamén vostede ben saberá que as instalacións que temos municipais, neste caso están no casco, bueno, no casco non, que Mourense, neste caso está, aunque se considera no casco, está na parroquia de Mourense, como o Estadio da Madre Natal, xa costa bastante mantelas, porque non sei se vostede sabe o que nos costa manter a piscina municipal, o que costa manter o campo de erva artificial, o que costa manter o contrato que ainda se lle prorrogou a Calfensa para manter o campo natural onde, neste caso, xoga o Racing Vilalbés, e temos bastante. Ahora, que non ten nada que ver que non se estudie nos orzamentos dar unha subvención se un club pide ou necesita un proxecto en concreto para dar, pero non facer unha partida exclusiva para eso. Nos xa, Elba. Terá-me que dar a palabra á alcaldesa primeiro, señor Teixeiro. El Partido Popular. Non se lle escoita, Elba, dixo, non se escoita, Elba. A ver, señor Teixeiro, eu creo que lle encanta falar e mirar e observar ao pasado, porque do presente non falan absolutamente nada. Mire, se facemos preguntas, aportacións ou iniciativas, malo. Se criticamos, malo. Se traemos aquí, que creo que a miña intervención foi do máis laxa posible, con unha intervención constructiva. Non estaba a falar absolutamente nada. Dice vostede que moito tuven que estudiar. Home, estive en contacto coas asociacións e contaron exclusivamente os gastos que tiñan anuais. Por iso yo fago saber. Supoño que vostede o sabrá, pero por iso así yo fixen patente. O concelleiro de Deportes sabrá que teñen moitísimos gastos porque tamén os hai que facer nas instalacións deportivas do casco urbano. Home, eu creo, señor Teixeiro, que vostede non leu por completo a moción que presenta o Grupo Municipal do Partido Popular. Porque pon dotar unha partida orzamentaria. Non estamos poñendo unha cantidade concreta. Vostede que creo que non o leu. Creo que non o leu. Eu creo que vostede tamén esquece que están traballando con uns orzamentos, presupostos prorrogados do ano 2019, que foron elaborados polo Partido Popular. Parece que o esquecen. E igual que se dan axudas para a rehabilitación de casas que non é de competencia municipal, senón que son das veciños, tamén se pode dar axudas para a remodelación e a reforma das instalacións deportivas, aínda que sexan dos clubs. Non me vale esa negativa e esa alegación para escurrirse do bulto para querer dicir que non. Diga claramente que non está de acordo. Diga claramente que non ten intención ninguna de axudar. Se vostede está máis cómodo mirando ao pasado, sin mirar ao presente, dotando unha pequena partida orzamentaria para os presupostos de 2022, alá vaya con vostede e co seu grupo e co goberno do Concello de Vilalba en minoría, que yo sigo a recordar. Creíamos que traíamos unha iniciativa totalmente constructiva para seguir traballando, que creo que tamén hai que seguir traballando en diferentes áreas, bueno, pues neste caso nas instalacións deportivas do rural. Quere vostede excusarse en que se estudiei moito, que se falaba de cantidades. Séntese vostede cos clubs, con todos os clubs, con todas as asociacións e verán o que lle dicen. Tuveron un ano das peores en canto á pandemia e seguiron moitos delas facendo
facéndose cargo de moitísimos dos gastos que repercuten a cubrir as necesidades da COVID. Eu creo que lle fai ben sentarse con eles e falar. Por suposto que esta moción a vamos a manter, esperaremos o voto do Grupo Socialista, do Goberno en minoría do Partido Socialista. Mais nada. Vilalba Berta. Sí, ben, nós que manifestamos o voto favorable, tamén temos que dicir moi claramente que se non hai quórum por unha cuestión de forma, como ben dicía o señor Teixeiro, e se pode cambiar a redacción do acordo, eu creo que o lóxico, señora Vázquez, sería tamén que vostedes foran o suficientemente flexibles. E a súa moción está claro, esta é a miña proposta. Nos vamos votar a favor porque entendemos que a motivación é correcta e despois a fórmula, pois está claro, non en última instancia o goberno municipal e sobre todo no contexto dunha agardemos rápida negociación dos orzamentos será o que teña a última palabra, pero eu creo que xa por unha cuestión de forma os veciños e sobre todo non os veciños participantes dos clubs das nosas parroquias non o entenderían en ningún caso, nin por un lado nin polo outro. Señor Teixeiro. Ben, primeiro dicirlle que a lín dúas outras veces, elévame un segundo, porque só ten unha línea. E linha a vostede diante de todos do pleno, escoitaron, dotaron a partida orzamentaria, volvo ya a ler, para que sepa que a lin, e de momento lersei, nos orzamentos de 2022 de axudas para arranxo nas instalacións deportivas na zona rural. E o único que lle dixen foi que, primeiro, non tiñamos, tal e como estaba formulada, ningunha instalación na zona rural, que o estudiaríamos. Eu non dixen nunca, e falo en nome dos meus compañeros do Grupo Socialista, como vostede di en minoría, dos 8 concellais que somos do Partido Socialista, e falo en nome de todos que resulta que nós podemos estudialo cando sexa, pero nós como podemos dotar unha partida orzamentaria sin cantidade? Que vostede dime, e que non me diga a cantidade. Vale, pois podemos estar de acordo. O mellor, cando se fagan os orzamentos, é dicir, cando se estudien os orzamentos, pois pódeselle dar unha subvención a un clube determinado, ou a dous, ou o que sexa, vostede ben o dixo, non se lle poden dar a todos xuntos. Se presentan un proxecto, unha deficiencia, pois nese campo, no que sexa, e pois nese momento se pode estudiar nos orzamentos, pero o que non podemos é dotar dunha partida, como vostede dide, sin cantidade. Nada, aprobamos a hora e cantidade cero, ou cantidade de 2.000 euros, ou 3.000, ou que non pode ser sin cantidade. Eso estudiarémoslo no seu día. E o que vostede me di, que me teño que sentarvos cos clubes, porque vostede agora debe entender de todo, non é así, porque primeiro, xoguei ao fútbol, pertencín a clubes e sei perfectamente o que costa. Estou tamén en contacto, por neste caso, cos clubes daqui e de moitos, e sobre todo sabemos o que costa, pois manter o campo da Madalena, manter o campo artificial e outros campos que sí son municipales. E si estou de acordo que costa moitísimo mantelos. E naide lle di nada. Ahora, vou dicir unha cousa, como empezamos a sacar cartos de todos, como pagaremos outras cousas. Haberá prioridades e haberá, que eu estou de acordo. Ojalá puidéramos dar aos campos, é dicir, a todos os clubes agora 3 ou 4.000 euros ou 5 ou 6 para que puideran arranxar. Ahora, o brindis ao sol, e volvo a repetir, como lle gusta dicir, faino vostede, porque me trae unha foto que oxidada que non se oxidou en 2 anos, nin en 2 anos e medio, que levamos nós no goberno, que ainda fai 3 para xuño. Entón non é así. Entón o que non pode dicir é traigo as fotos de como están. Non, resulta, eu non é que non miro ao pasado, estou lle dicindo que eso non se oxida nun día, nin se fai nun día. E volvo a repetir, son clubes privados. E se un clube presenta un proxecto que lle fai falta, pois un pozo, lle fai falta unha axuda, o que sexa, estudiarase nos orzamentos e farase. E eu, por suposto, ajolá lle puidéramos dar a todo, pero o Concello ten prioridades e ten cousas que hai que arranxar. Unha, por exemplo, pois, por dicir algo, o SAF é unha cousa que hai que é unha cousa que temos que, bueno, que nos leva moito diñeiro, ou do lixo, ou outras cousas que hai que ir priorizando. Eu non é que este en contra de axudar aos clubes, por suposto, nada. Pero, tal e como está, xa o dixen antes, e xa para rematar, por suposto, o Grupo Socialista non vai votar a favor de dotar sin cantidade, aínda que sexa aprobada. Eso estudiarémoslo igual, farémoslo igual, xa aprobada, non xa aprobada a moción, cando sexan os orzamentos de, neste caso, pois a través das subvencións nominativas que os clubes están levando, pois ao mellor, en vez de levar pois 4.000 ou 5.000 o que lle toca a ese club, pois ese ano pode levar 10.000 ou 15.000 ou o que sexa, un exemplo, porque presenta un proxecto, porque necesita os cartos para unha, pois para reformar algo que está moi mal, como xa se viña facendo, e nada máis.
A ver, entendendo a proposta que fai o portavoz do Grupo Socialista de redactar de outra maneira o acordo para poder No, eu, perdón, Elba, non dixen nada porque polo que entendín dixo do Vilalba Berta, non o dixen eu, pero a voceira do Partido Popular que non a iban a entendín modificar. que non iba a rectificar, que non iba a retirar. No, eu non Pero sei se no, teño no. a palabra. Sí. No, simplemente por chegar a un acordo, señor Teixeiro. Eu non teño ningún problema en poñer unha cantidade, ningún tipo de problema. Si quere, poñemos dotar unha partida de 10.000 euros, 20.000 euros, sin problema ningún. Se ese é o problema para aprobar esta iniciativa, non se preocupe, poñemos a cantidade. E recollendo o guante do señor Renda, que decía que podría haber, se nosotros non estábamos dispostos a modificar, por suposto que sí. Se o problema é poñer unha cantidade, non se preocupe, nosotros estamos dispostos a poñer 10.000, 20.000, 30.000, o que estén dispostos a poder ceder para que esta iniciativa salga adiante, sen ningún problema. A ver, creo que é imposible poñer unha cantidade agora, posto que non temos todavía elaborados os orzamentos. Precisamente por eso eu non puxen cantidade porque non tiñamos presupostos, por eso. Non van a modificar, pasamos a votar unha vez aclarado a situación, porque estamos facendo un planteamento absurdo da situación. Sería que no debate dos orzamentos se contemplara a posibilidade dunha partida para esas actuacións. Como non quere así, pois pasamos... No, eso non foi así, señora alcaldesa. Vamos a votar, non hai ningún tipo de problema. Non lle dé voltas a tortilla porque non foi así. O señor Teixeiro decía se podíamos poñer unha cantidade. Eu non a poño precisamente porque non teñen aprobados os orzamentos. Dixo que non se podía... Xa está, vamos a votar, non hai problema. Ten unha cantidade, non dixo que non vai decir, así que pasamos a votar. Votos a favor da proposta tal como está formulada. Votos en contra, perdón. 9. Sí, 9. Votos en contra. Ocho. Queda aprobada a moción cos votos a favor dos grupos do Partido Popular e de Vilalba Berta e os votos en contra do Grupo Socialista. Seguinte punto orde do día, punto número 7, unha moción do Grupo do Partido Popular sobre a reparación da rede viaria municipal. Aprobación dun plan especial de reparación e mantemento da rede viaria municipal encamiñado a paliar a situación de grave deterioro que están a sufrir os camiños e pistas da zona rural do concello como consecuencia do abandono e a falta de atención e traballo por parte do goberno municipal. Partido Popular. Sí. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois, despois de tanto falar do pasado, do presente, aquí vamos a falar dunha iniciativa que é de pasado, é de presente e supoño tamén que será de futuro. Insistimos nun tema xa repetido, reiterado e hasta manido na Corporación Municipal de Vilalba, como é o do abandono flagrante do medio rural por parte da acción do goberno municipal. Vaya por diante que esta podía ser unha iniciativa de confrontación dura, eu diría que hasta de casus belli, porque a situación das pistas rurales do concello de Vilalba empeza a ser realmente dramática. Pero obviamente nosotros somos conscientes de falar de un tema complexo e complicado. Non queremos facer demagoxia e por eso enfocamos a atención fundamentalmente como unha chamada de atención, eso sí, perentoria chamada de atención á dirixencia do goberno municipal. É verdade que no que vai de mandato nada ou pouco se ten feito no medio rural. Por certo, sí que pasaron os reis de visita polo medio rural, é unha iniciativa que nos parece ben, o que é a mágoa é que os reis nas alforxas levaban únicamente unha ilusión fugaz pos nenos, pero o que non levaban era agasallos máis importantes para o desenvolvemento do noso rural.
Bueno, por certo, señora alcaldesa, xa que falo dos Reyes, permítame facer dúas precisións ao respecto. A primeira, unha recomendación. O ano que ven, se os Reis volven a visitar as parroquias, lévenos con cabalos ben calzados, porque, senón, a mitad dos sitios que teñan que chegar, como vayan a transitar polas pistas actuales, seguramente que non dan chegado. E outra, vostede, señora alcaldesa, deberlle de facer caso aos Reis Magos. Mire, sabe por que yo digo? Reis Magos non entraron en Villalba o día da cabalgata en dirección sur-norte, é dicir, seguindo a dirección única que vostedes marcaron na Rúa da Pravia. Os Reyes empeciñáronse en entrar en dirección norte-sur, de Campo de Puente hacia Vilalba, seguindo o itinerario que sempre seguiu a xente de Vilalba, seguindo o itinerario contrario ao que ten marcado o goberno municipal. Por eso, señora alcaldesa, vostede sabe que os Reis coñecen moi ben o sentir de todas as xentes, tamén as de Vilalba, coñecen moi ben, eu creo, o que pensa a xente de Vilalba e, polo tanto, debera de facerlles caso. Eu non sei se os Reis coñecían o plan de mobilidade e o infringiron, ou non sei se é que o plan de mobilidade que nos redactaron non consultaron os Reis. Estaba ben que o dixeran por si acaso. Sobre o tema que nos ocupa, o abandono do rural, evidentemente, o cambio de goberno non trouxo aires novos para o rural das nosas parroquias, porque, en realidad, fora de actuacións puntuais e concretas, non se coñece ningunha iniciativa de calado do goberno capaz de xerar ilusión cara a unha millora do nivel de vida colectivo da xente das nosas parroquias. Nosotros chamamos a atención sobre as pistas rurales porque sabe vostede que teñen un impacto enorme na vida do noso concello. De momento, a meirande parte da poboación está asentada no rural. A necesidade de comunicación das xentes da parroquia para a xente do rural é absolutamente fundamental. E a situación na que están empezando a atoparse as pistas é flagrante, clama ao ceo. Moita xente xa se está cansando, xa se está enchendo de facer reclamacións reiteradas ao respecto. Non vamos a caer aquí no detalle, pois ás veces anecdótico, de facer relatorios fotográficos, de facer accións de protestas en relación con este tinglado, nin tampouco llevo a facer un relatorio extenso das pistas que se atopan en mal estado, porque non me chegaría o tempo do pleno inteiro, supoño, para poder leválo adiante. Citolle algunhas a modo de exemplo, nada máis, que vostedes imagino que coñecerán: a pista da Ferreiroa en Alba, de Pedrouzos en Torre, a de Abadín, tamén en Alba, da Igrexa de Inza, de Viladóniga en Corbella, de Samarugo, a de Santa Valla a Charca, do campo de fútbol de Belesar, a do Barral a Frouseira en San Covade. Seguramente, se facemos ese relatorio, a vostede xa non lle faría falta facer o inventario municipal, porque estaría feito pura e simplemente co detalle das pistas que se atopan en mal estado. E falando do inventario municipal, ao que facía referencia antes o equipo de goberno, a ver, eu entendo que o inventario municipal pois é unha axuda importante e é unha ferramenta interesante de cara ao traballo do Concello, pero rebaixemos a euforia. Decía o señor Fernández que o Partido Popular en 40 anos que non fixo ningún inventario de camiños. Eso é unha obviedade que non vamos a rebatir, pero tamén é outra obviedade que non me vai poder rebatir vostede, que nosotros coñecíamos os camiños porque os pisábamos constantemente. Estou seguro que esos camiños que figuran no inventario os temos pisado prácticamente un a un hasta o final. E despois o catastro elimina a inseguridade xurídica. Non elimina, axuda, lóxicamente, a crear un elemento probatorio, pero sabe vostede que en caso de conflicto sobre o carácter público e privado, especialmente dos camiños de serventía, a única salida é acudir á vía xurisdiccional civil, nin siquiera a administrativa. Pero, bueno, en calquera dos casos, eu entendo que esa ferramenta é útil, pois precisamente, hombre, aproveiten o inventario para facer un repaso da situación na que se atopan as pistas. Nosotros non facemos tampouco, entroncando co que decía o voceiro do Partido Socialista na anterior moción,
unha cantidade. Non poñemos unha cantidade, ao marxen de que efectivamente sigue sin aprobarse un orzamento del Concello que o pudera plasmar, porque esa cantidade xa fixemos referencia a ela na moción que presentamos no pleno do mes de xullo, na que pedíamos a dotación presupuestaria de unha cantidade anual de 1.300.000 euros para facer fronte ás necesidades da rede viaria. Non é tanto a cuestión de poñer unha cantidade, non é tanto tampouco a cuestión de chamarlle plan de camiños, plan de rede viaria, chámenlle burro ao cabalo, chamen como queiran. O que se trata é de chamar a atención do equipo de goberno a unha situación de flagrante abandono como é a situación da rede viaria. Na legislatura pasada clamaban vostedes polo aglomerado, censuraban o equipo de goberno que aglomeraba despacio, queixábanse do rebacheo e mesmamente ridiculizaban o rebacheo. Como ben decía antes a voceira do Partido Popular, unha cousa é predicar e outra dar trigo. Ahora que chegan ao goberno se dan conta de que as cousas son como son e non como un quere que sexan. Aglomerar a totalidade da rede viaria de Vilalba, unha rede viaria que supera alargamentos 1.000 kilómetros de longitude, é descabellado para facelo en unidade de acción. Leva moitos anos. Polo tanto, hai que ir aglomerando paulatinamente, pareceme ben, pero o aglomerado non é suficiente, hai que combinalo con outras actuacións. Hai que combinalo coa rexeneración, no seu caso, de tramos de pistas. E guste ou non guste, sone ben ou sone mal, non queda máis remedio que acudir tamén ao rebacheo. Sin un rebacheo constante das pistas municipales é imposible mantelas en estado transitable, que é o que está ocurrindo agora mesmo. Polo tanto, eu insisto que, de momento, a nosa iniciativa é máis que nada unha chamada de atención. Insistir no que xa plantexamos no pleno do pasado mes de xullo. Facerlles ver, que supoño que non será moi difícil, porque ollos na cara teñen e andan como os demais polos lugares, que vostedes son perfectamente conscientes desa situación de abandono. Mobilicemos os recursos municipales que sexan precisos, pagan vostedes a dotación presupuestaria que sexa preciso, chámenlle como queiran, pero resolvan ese problema gravísimo que ten a xente do rural. Miren, de momento son protestas. Si isto sigue así, vai a chegar un momento en que efectivamente isto se vai a convertir en un auténtico caso serio. Alba Berta. Sí, señor Bamonde, o que pretenden vostedes aquí é lexítimo, totalmente lexítimo, pero nós non imos participar. Moción tipo para apuntarse o tanto, o mesmo estilo de moción que lle presentaba o Partido Socialista a vostede cando gobernaba. E nós ímonos abster porque dende a humildade creo estamos demostrando que se pode facer unha política de oposición diferente. Unha política de oposición rigorosa, á par que constructiva, apegada ás demandas da veciñanza, sobre todo a das parroquias, indo unha a unha recollendo os seus problemas e que se materializou nun acordo de investimentos moi traballado co goberno de alrededor de 800.000 euros na anualidade. Un desbloqueo máis que fundamental no que vai de legislatura, pois sabe vostedes, en este acordo o Concello non tería apenas marxe para executar, en tanto que as contas continúan prorrogadas dende o último ano do PP, o que se traduciría nun ano perdido para Vilalba. E non, nós non nos conformamos. A estrada que une o Empalme, ca Feira do Monte ao seu paso polo Concello de Vilalba, traémola hoxe a pleno. As reclamacións dos veciños e veciñas do Vilar de Pígara na parroquia de Goiriz, traémolas hoxe a pleno. E ese, señor Bamonde, é o noso camiño, o do traballo e o da negociación constante, o da confrontación pola confrontación, dende o respeto e a humildade, todo para vostedes, todo para o Partido Popular. Señor Fernández. Señor Fernández. Bueno, en primer lugar, hai veces que cando escoita cousas, non se creen e, sobre todo, que nas di. Hai que dicir que vir aquí a mentir descaradamente e chamarle a Agustín Bamonde políticamente que está mentindo, aparte de ser un irresponsable político de vir aquí a dicir estas cousas. Dice de 1.300.000, pero vamos a ver, señor Bamonde, se usted non meou ora unha pista que é do Barral, que está axudicada, non saben as pistas que se axudicaron, 44 pistas están axudicadas estes días.
ou vostede non saben que parroquias se fan. Como dixo o portavoz de Vilalba Berta, 800.000 euros en pistas, chegamos a negociar, máis as que se meteron do plan único, máis as que se meteron do Agader. É dicir, estamos casi no 1.300.000 euros que vostedes dicían. Aquí estánse reparando barrios enteiros. E por qué? Porque deixaron todo desfeito por todos os lados. Ustedes falando de que poden facer unha causa clase dicindo que non estamos facendo os traballos, pódeme dicir onde se están facendo ahora pistas, onde se están arranxando. Dígamo, porque seguro que non ten nin a máis remota idea, cunha diferencia. Nós facémonos con proxectos. Vostedes facíanos sin proxecto. Vostede facía as cousas sin proxectos moitas veces, ou non se acorda. Eso que hai que dicirlle aos veciños. Vir aquí a contar súas milongas, eso non cola. Vostede debíase, se tuvera un pouco de criterio político, deberse ao marxe destas situacións, porque vostede é moi responsable de todo o que acontece neste concello. É que temos que estar ahora soportando os veciños e veciñas de Vilalba. Eso hai que dicilo claramente. Usted é culpable, ademais o digo claramente, do que está pasando. Moitísimos horas estamos en moitas pistas, pero eu espero que me diga cal estamos arranxando o día de hoxe, porque xa me detou de unha que son 79.000 euros, que, por certo, a do Barral non é só o rebacheo, eu vou recomendar, é tamén a auga, que é o problema, que se vai poñer nos dous sitios. É que tampouco o sabe. É dicir, vostede ven aquí ora de defensor do que non fixo. Do que desfixo sí que hai que dicilo. Por certo, fala usted da Rúa da Pravia. Si quere falamos de como estaban as tuberías e do que sabe. Calquer día sacámoslo. Non hai problema do que fixeron vostedes. É de súa responsabilidade política. Eso si quere non hai problema ningún, porque está esta situación así, cantas veces reventou a Rúa da Pravia. Eso é bon sabelo. É que ocultaron clarísimamente os vilalbeses e vilalbesas. Entón, non temos problema, nós estamos sacando un número, e sí, evidentemente que é imposible chegar a todos os sitios. Se nos poñemos a nomear as pistas, pois claro, e sobre todo os camiños que vostede acaba de dicir que os debes coñecer todos, pois chaman moita atención, porque moitos van por mitad dos montes e son públicos, tamén os debeu recorrer, porque son intransitables algúns deles, porque só dan a lugar máis ou menos deste estilo. Entón, o que hai que dicirlle a verdade é a xente, totalmente. Neste caso, estáse facendo un esforzo grande no rural. Non chega, evidentemente que non chega, e por moitos cartos que queiramos meter, non chega. Estamos cambiando a táctica totalmente en moitos sitios. Pero é que o ano anterior tamén se volveu facer outra inversión elevadísima. Pregunten aos veciños da Frouxeira, como deixaron vostedes toda a zona do Leiros. Pregunten, e sobre todo facendo pistas, pregunten a señora Sandra Vázquez como fixeron unha na torre que desapareceu a mitad da pista. Está desaparecida a mitad dunha pista que vostedes fixeron. Esa sí que é para sacar unha foto, e vámola a sacar. Evidentemente. Como se fixo esa pista ali e a auga levou mitad da pista. Polo tanto, tamén non está de máis que vostedes que tanto predican, a Xunta de Galicia deu uns 97.000 euros para pistas do Agader. Aquí non se firmou un solo do convenio. E a señora Sandra Vázquez, claro, ríese. Por qué? Porque é o lazarillo de Tormes que ven dando do goberno da Xunta de Galicia, ni máis ni menos. Usted é un irresponsable, señor Agustín Mamonde. Porque usted colleu e astívose daquela, porque dicindo, ustedes se lles propuxo 3 veces por miña parte que nos dixeran pistas do rural. Sabe cantas presentou? 0. Presentou 0. Non se pode vir aquí a mentir a xente de Vilalba. Por eso, usted, sinceramente, foi unha etapa bastante oscura últimamente. Nosotros faremos moitas cousas mal, pero que está claro que non vamos a colar con eso. Ustedes aporten os pistas que non temos problema. Se os 3 veces a ocasión, non aportaron ninguna. E sabe por que non aportaron ninguna? Porque non lles interesa. É o que dice o voceiro de Vilalba Berta, aquí nadie vai buscar confrontación. Dígame cales estamos facendo agora, xa que se preocupa tanto do povo de Vilalba. 44 pistas, diga máis, a ver se sabe polo menos a mitad delas. Sí, se me escoita xa. Ahora oigo, sí. Bien, gracias, señora alcaldesa. Vamos a ver. A veces o que dice un
Nótase moi claramente se ten razón ou non ten razón na forma en que reacciona quen está escoitado. A reacción agreste, intempestiva, maleducada e falta de todo tipo de criterio do voceiro do Partido Socialista demostra claramente, por un lado, iba a dicir a súa calaña, non vou a falar de calaña, vou a falar do seu talante irrespetuoso e absolutamente intempestivo con todo. Pero, moi especialmente, señor Fernández, venga a demostrar que eu digo a razón. Mire, dice que eu son un mentiroso. O da mentira, xa sabe, e o da verdade, que moitas veces son conceptos relativos, pero hai un concepto moi claro que non admite discusión, que é o de inutilidade. E vostede, en ese caso, eu podo lle chamar inútil completo. Inútil completo porque en calquera das accións de goberno onde vostede pon a pouta, mete en un compromiso o Partido Socialista e a señora alcaldesa. Dígame cales son as magníficas realizacións que fixo vostede para resolver os problemas de Vilalba. Empezamos, cando queira, señor Fernández, por algo tan tangible como é a resolución das propias promesas electorales. Dígame, cal delas cumpriu vostede ou cal delas ten pensado cumplir. Hai algo que eu non lle admito tampouco, que é a terxiversación da realidade, que é peor que a mentira. Dice usted que lle propuxo ao Partido Popular que lle dixera pistas rurales. Oiga, sabe o contexto no que dixo eso? Eso dice, primeiro, falando nun pasillo. Segundo, falando do presupuesto. Cando vostede falaba, bueno, podemos chegar a un acordo no presupuesto, díganos unhas cuantas pistas para arreglar. Xa lle dixen, a nosa pretensión non é dicir unhas cuantas pistas para arreglar. A nosa pretensión é facer un presupuesto. Pero o presupuesto que vostede foi concelleiro de Economía e de Facenda hasta agora casi 3 anos, pois é unha mostra máis da inutilidade de vostede para poder elaborar nin proxecto, nin presupuesto, ningún de presupuesto. Dice vostede que é tan competente. Mire, eu, en outros casos, chamaba ao señor Pavón o rei do caldeiro, porque non rebacheaban as pistas, o único que facían é tirar caldeiros encima. Vostede supera ao señor Pavón, porque o que fai, fíxese, botar terra para rebachear as pistas, terra nos furados. Nunca tal cousa se viu no Concello de Vilalba. E se pon esa cara que pon así, enfurruñada, si quere, traigo yo as fotos. Si quere, tamén falamos desa teoría que aplica vostedes nas baixas dos contratos. Falamos das pistas que fixeron en algún sitio que presumía das baixas e que ahora hai que volver a facelas. Cando queira, claro que vamos a dar unha volta. Sobre a situación de Vilalba, eu, cando queira, podo ir a leválo da mao a calquera lugar de Vilalba. Eu podo inventar moitos que vostede non ten ni puñetera idea de onde están. Pero eu xa lle digo, traigo unha moción con carácter amigable para tratar de chegar a un acordo para resolver un problema grave. Se vostede insiste en ese tema, nosotros teremos tamén que insistir e xa verá como dentro de pouco tempo o que agora mesmo é un clamor, mañá pode ser algo moito máis grave. E non me fale de inversión, señor Fernández. Nosotros, eu, en 3 anos, invertí deixe de decir cousas raras e cínguese, sexa capaz de cingirse a realidade. Está sin voz, Elba. Está sin voz. A ver, eu non sei hasta onde chegou a miña voz, nin onde se interrompiu. Hai problemas de conexión. Elba está silenciada. Pero ¿quién tiene la voz ahora y la palabra? Renda. Señor Renda, ¿me escucha? Ahora sí. Tiene la palabra hace un rato, perdón.
Sí, é que non escoitaba. Ben, en relación con esta cuestión, eu creo que o máis acaído e o que máis enorgullecería os nosos veciños e veciñas sería o inicio dunha negociación duns orzamentos municipais. Señor Fernández, sen algo teño que darlle a razón ao señor Bamonde nesta cuestión, e vostede, como concelleiro de Facenda, estará de acordo comigo. Vamos tarde, a capacidade de investimento do Concello é absolutamente diferente con orzamentos que sin orzamentos. Vostede sabe que non se pode executar o mesmo e vostede sabe que estamos perdendo anos e oportunidades fantásticas. Chegamos a acordos e creo que os veciños e as veciñas non lo valoraron ben, pero podemos ir moito máis alá se máis axiña que tarde negociamos os orzamentos para o ano 2022. A cuestión das pistas do rural é unha cuestión fundamental. Estou de acordo con vostede, señor Fernández, no que vostede denunciaba do señor Bamonde. Señor Bamonde, unha vez máis, díxolle a sartén ao cazo. A cuestión das pistas do rural non se sostén según de quen ven, e non é por fazer unha rima fácil, é porque ao respecto de algunhas cuestións, como por exemplo, antes falou vostede dos servizos públicos, o Partido Popular non está precisamente en condicións de dar leccións a ningunha formación política. Creemos que o Partido Socialista ten moitas cousas que mellorar, pero dende a nosa posición, que máis que nos pese é a de forza política minoritaria neste momento da corporación, o que intentamos é contribuir a mellorar a calidade de vida da veciñanza. Mentras non conseguimos negociar, mentras non conseguimos avanzar, o único que podemos facer é seguir recabando parroquia a parroquia a opinión, pulsando a opinión dos veciños e das veciñas para que nos trasladen unha a unha esas demandas e despois tratar de canalizalas pola vía das actuacións. Creemos que non hai outro camiño e, señor Bamonde, entendemos que vostede tamén estará de acordo con nós en que ese debe ser o camiño que nos une a todas as forzas políticas. Señor Fernández. Sí, bueno, claro, os argumentos do Partido Popular que eran por sí. Foi incapaz de dicirme en onde estábamos facendo pistas. E, por certo, falou de pistas de terra que eu sí que lles descoñezo, pero agradezco que se me trae as fotos, pois non hai problema ningún en miralas e revisalas. Sí, que lle vou dicir que todas as pistas que se está facendo agora van con proxecto e con control de calidade, cousa que vostedes non facían. Non fixeron un solo control de calidade. Por eso, en algúns sitios, os aglomerados que vostedes fixeron xa se están levantando. Non os que fixamos nós, polo de hora. Iso é unha cuestión que está así claro. Claro, pode dicir o paso do tempo que queira. Pero, mire, só lle vou recordar que agora hai 4 empresas, usted está desconfiando de 4 empresas que lles tocaron facer as pistas, que é Construcción Sanjurjo, Construcción Cholo, Asfrigal de Ourense e os irmãos Isidro. 4 empresas que están facendo. Pero vou dicir onde se están facendo as pistas que se empezaron. Mire, en Tardá empezouse unha no Tineo. Empezouse e fechouse en Distriz, en Vilate e tamén en Corvite, en Goiriz, en Broz, e tamén se empezou en máis no Cumariño. Tamén se empezou en Santa Valla. Por dicir así, as unhas parroquias en Nete tamén se empezaron a facer obras. É que, vamos a ver, van 20 parroquias agora. Nunca tal se acorda desde facer tanta obra xunto. Non é porque a faigamos nós, ni moito menos. Non, para nada. Vostede o que facía era levar as máquinas moitas veces antes das eleccións, que como facían Santa Valla, facía moitos sitios do cal era especialista, para despois que a xente intentara colar o detalle. Pero usted foi incapaz de dicirme ningunha pista que se está facendo agora. Entón, eu recomendolle que vaya a ver estas pistas que se están facendo agora. Vai empezar tamén en San Simón, tamén se empezou en Muiños en San Cová, é dicir, en moitísimos sitios. 44 pistas, 30 kilómetros se están empezando a facer agora. Ojalá poidáramos facer moitos máis, pero arranxando, non baixando. Estou de acordo co do baixeo, que outro punto aparte, que non ten nada que ver. Pero nós vamos a facelas como hai que facelas. Ni máis ni menos. Agora vais empezar en San Xurxo tamén. Tamén se empezou en San Xurxo a pista de Villamartín. Agora tamén se vai empezar. Tamén se vai empezar en Román. Tamén se empezaron en Román outras 5 pistas. Para que vostede non sabe ben o que se está facendo. Foi incapaz de dicirme ningunha pista que se está facendo hasta agora. Dígolle, puxo o do Barral. Iso é para marcar nun cuadro de honor da incompetencia que está demostrando. Porque no Barral sí que se vai facer. E vai se facer o cambio da auga tamén. Señor Agustín Bamonde, vamos a votar en contra porque a demagoxa deste caso
E, sobre todo, xa lle digo, é que me dixo que eu non lle dixera nada das pistas, eso está gravado no pleno. Non é a nivel particular, tamén o falamos, eso é certo, non teño por que ocultalo, pero no pleno sí que se dixo que nos dixeran pistas. E rematando. Non veña aquí dicindo o que non é verdade. O César é o que é o do César. A incompetencia demostrouse co paso do tempo como nos deixaron vostede todo e, sobre todo, cando se facían as cousas de un proxecto. O señor Agustín Bamonte, a Ceres, Rúa da Pravia, non hai proxecto. Enséñeme o final de obra. Ben, pois concluídas as intervencións e manifestados... A ver, que o señora alcaldesa non sei hasta onde chegou a miña intervención. Porque... Sí, xa chegou. Tuvo os 3 minutos, sobrepasounos en varios segundos cando lle desativei o micro. Pasamos á votación, señor Ramonde. Votos a favor da moción do Partido Popular. 7. Votos en contra. 8. Abstencións. 2. Queda rexeitada a moción cos votos en contra do Grupo Socialista, a favores do Partido Popular e a abstención de Vilalba Berta. Pasamos á seguinte moción, que é unha moción do Grupo Político do Partido Popular sobre a zona azul no casco urbano do Concello de Vilalba. Comparecencia ante o Pleno Municipal do equipo de goberno a través da alcaldesa ou concelleiro en quen delegue para dar aclaración ás seguintes cuestións. Ten data prevista o equipo de goberno para aprobar o plan de mobilidade no que di que se amparan as decisións tomadas recentemente, como se vai xestionar a implantación da zona azul, que método se vai empregar para o control do seu estacionamiento, pode indicar os horarios de estacionamiento que vai ter lugar por unha banda nas principais rúas e por outra no aparcadoiro subterráneo, cando teñen previsto comenzar coa posta en marcha da regulación da zona azul. En varias ocasións, tanto en medios de comunicación como en sesións plenarias, faise referencia a informes técnicos da decisión unilateral de dirección única da Rúa da Pravia. Facilitarán todos os informes técnicos aos grupos da oposición se a zona azul está incluída no plan de mobilidade, como fan dita implantación da zona azul sen aprobar o plan de mobilidade. Partido Popular. Pois o Partido Popular de Vilalba trae esta moción ao pleno deste mes porque considera realmente importante. Vilalba presenta importantes problemas de mobilidade sen que o goberno municipal sexa capaz de dar resposta dun xeito razoable ás necesidades de circulación e seguridade viaria. Esta circunstancia está a xerar caos nas condicións de tráfico co consecuente prexuízo para todos. Para os veciños, en particular as persoas que residen nas zonas máis saturadas, para as persoas que visitan o noso municipio e para as empresas e comercios, neste último caso como consecuencia desta improvisación do goberno municipal sobre a regulación da circulación viaria. Correspóndelle, como non, ao Concello de Vilalba, ao goberno socialista, as iniciativas dirixidas a establecer as normas básicas de convivencia entre condutores e peóns, pero tamén garantir as bases dunha ordenanza razoable, xusta e acaída ás necesidades de mobilidade da nosa vila. Un exemplo é o acontecido na Rúa da Pravia, unha das arterias principais do centro urbano onde o goberno municipal impuxo, tal cual, impuxo dun xeito unilateral unha serie de modificacións de tráfico sen consultar os afectados e que xera gran malestar e que rexeitan veciños e comerciantes. E digo que xera gran malestar porque este verán tiven a ocasión de pasear pola Rúa da Pravia e que un conductor me parase na metade da Rúa da Pravia para consultar como podría facer esa persoa, ese turista, para poder acceder ao parador de Vilalba. Escasamente había unha distancia de peatón, de pasos, de 50 metros para o parador de Vilalba. Sen embargo,
a dirección única da Rúa da Pravia ocasiona que teña que facer unha serie de recovecos para volver a chegar ao parador. E digo, por poñer varios exemplos. No primeiro, o suposto de que dende no cruce de Ferrol tivese que poder acceder ao parador, ten que facer a través da praia fluvial, porque hai un desvío que aquí identifica o Grupo Socialista, hai unha foto que identifica perfectamente POM, desvío, centro urbano, ali cara á playa, porque a Rúa das Pedreiras estaba cortada por obras. Bueno, pois dende o cruce de Ferrol, desvío pola Pravia, teríamos que facer en torno a 2,8 kilómetros ata chegar ao parador. Se, noutro dos segundos supostos, dende o cruce de Ferrol ata a rúa, bueno, o desvío pola Rúa Cotarón, habría que facer 1,7 kilómetros. Nun terceiro suposto, dende o cruce de Ferrol, polo casco urbano, o Campo de Ponte, Rúa de Muras, Rúa de Cospeito, habría que facer un percorrido de 1,8 kilómetros. E nun cuarto suposto, dende o cruce de Ferrol pola Rúa da Feira, habría que facer un percorrido de 2,1 kilómetros. Se non estuvese a imposición da Rúa da Pravia unilateralmente, o percorrido que tería que facer este turista para volver a acceder ao parador sería exactamente 250 metros, facendo un pequeniño desvío, entrando máis ou menos pola altura da tenda o Tenderete e volvendo a dar o desvío, facendo un pequeno xiro para volver a acceder á Rúa da Pravia e poder atoparse co parador de Vilalba. Iso é unha guía turística que tivo que facer este turista. E a miña resposta a este turista foi se tiña GPS, porque realmente para darlle as explicacións para que poida acceder ao parador era totalmente imposible. Iso é precisamente polas decisións unilaterais do equipo de goberno, porque realmente o que leva feito este goberno socialista minoría é 2 anos de parálise, ou case 3, abandono completo do polígono da Asociación Sete Pontes, teñen en total estado de abandono, pese ao que diga o edil Fernández, en estado de abandono as pistas do rural, por non falar das sinais tiradas e que nin tan siquera se volven a recolocar, un caos circulatorio no casco urbano, unha nefasta xestión do contrato de limpeza, un despilfarro económico de 1 millón de euros nunhas piscinas que se podían haber empregado en outras cuestións realmente importantes. Levamos meses esperando os grupos da oposición eses informes técnicos nos que se avala esa decisión unilateral da Rúa da Pravia, de dirección única da Rúa da Pravia, e a día de hoxe, para que todos os coñezan, non temos ningún tipo de información. Señora alcaldesa, vostede a semana pasada celebraba a Feira Internacional de Turismo e vostede nesa promoción turística que fixo e que facía do noso municipio á espera de que nos responda precisamente unha pregunta que fai este grupo parlamentar, falaba vostede do gran potencial de Vilalba. E aí concordo, señora Veleiro, ten un gran potencial, pero vostedes cada día levántanse para ver que decisión toman para perxudicar aos veciños, aos comerciantes, aos visitantes, aos turistas, en definitiva, a todo o mundo. Unha decisión como é a que tratamos hoxe aquí, como é a zona azul, a implantación da zona azul, e por iso presentamos a seguinte moción para que a alcaldesa ou o edil correspondente nos responda a certas cuestións que era ben que tivesen, dar resposta moito antes neste pleno ou no anterior, antes da implantación da zona azul. E digo porque moito se ten falado do plan de mobilidade, debe ser famoso en cada rincón das casas do noso municipio, pero nadie coñece. Famoso polo nomeamento de calquer dos ediles do equipo de goberno, tanto pola alcaldesa nos medios de comunicación, pero nadie coñece. En que se basa o plan de mobilidade e se ese plan de mobilidade contemplan todas estas medidas tomadas unilateralmente, como é tamén a implantación da zona azul. Esperando a que o equipo de goberno responda ás cuestións que plantexamos de cando ten previsto aprobar o plan de mobilidade, no que di que se ampara as decisións tomadas recentemente, cando vai a dar a documentación, a proporcionar a documentación
dos técnicos que el dice para tomar decisión unilateral da Rúa da Pravia e tamén da implantación da zona azul, que indique que horarios, porque simplemente basta con falar con algún veciño para que diga que non sabe exactamente que ten que facer cando se implante a zona azul en numerosas vilas, en numerosas rúas da nosa vila. Decía tamén que a zona azul estaba incluída nese plan de mobilidade, como fan, non entendemos como fan esa implantación ou ese pintado que xa poden volver a pasar esa liña azul, que hai algunha que xa se levantou, señor Fernández, pode volver vostede a pasar a brocha en azul porque mitad das zonas xa está levantada. E decía que se a zona azul está no plan de mobilidade, como fan dita implantación da zona azul sin aprobar o plan de mobilidade. Esperando as respostas do equipo de goberno, esperamos as súas respostas a estas cuestións importantes. Máis nada. Vilalba Berta. Ben, entendendo que se trata dunha petición de comparecencia, o voto de Vilalba Berta vai ser favorable para que o equipo de goberno explique todas e cada unha das cuestións que dentro do Grupo Municipal do Partido Popular se puxeron en riba da mesa. Moitas grazas pola brevidade. Señor Fernández. Bueno, é que eu non sei o que pideu aquí realmente o Partido Popular na comparecencia, eu xa me perdín, porque aquí fixo un cóctel molotov, pero desto terrible. Eu penso que, sinceramente, podemos estar en acordo en algunhas das cuestións que se comenten, como pode ser o tema da señalización, por certo. Encargamos a 71 señais, onde van 7 para o parador un plan de sinalética, e xa está encargado todo iso, tardarán aproximadamente sobre 5 ou 6 semanas para empezar a poñer estas señais por todo o casco urbán. Tamén lle informo que vai ser un poste telesférico que se chama, e están encargadas absolutamente xa todas as señais. O parador van ir 7 solamente, xa que está tan preocupado o parador. Pero nosotros non só contemplamos o parador, contemplamos os centros de saúde, contemplamos o centro da Guardia Civil, as saídas distintas e todo. Si que é certo que en algúns sitios, eu entendo, e ademais o comparto, que está mal señalizada e que realmente eso, por eso puxémonos, e non é tan sinxelo de facer un plan de señalización amplio, que antes tampouco existía, a facer un plan de señalización como a que vamos a facer agora e que xa está encargada e que xa digo, posiblemente 5 semanas tarde porque está habendo problemas co tema dos materiais. A maiores deso, tamén xa temos encargado o que se chama unha cuestión para informar a todos os vilalbeses e todos os que veñen de Vilalba unha cartelería especial que se chama o metro minuto. É dicir, se indica puntos e nodos onde a xente, cando os vexa, se van colocar en sitios estratégicos de Vilalba de un 20 por un 20, onde saben a distancia que lles queda a cada sitio e o tempo que lles leva a recorrer, tendo en conta que unha persoa que ande 5 kilómetros nunha hora. Por certo, usted dixo que o grupo parlamentar, eu penso que está pensando no Parlamento Galego, eu penso que se refería ao grupo municipal do Partido Popular, pero dixo grupo parlamentar. Bueno, eu non sei, é unha cuestión que hai que dicir claramente. Respeto. Vostedes ora teñen unha fixación, parece moi ben, que a Rúa da Pravia. Dentro de pouco esperamos ter tamén o proxecto rematado da Rúa da Pravia, e o que sí que temos unha cousa moi clara é o que estamos facendo no resto das rúas. Só ten que ir usted á Rúa das Pedreiras e ver como ustedes piden un tema de mobilidade, pero o que facían vostedes era unha inmobilidade. Porque, miren, na Rúa do Calvario, a cal usted era concelleira de infraestructuras, pois o proxecto, non sei se lo enseñaron algunha vez o Mirouzo, é de supoñer que sí, que lle encargaran a unha empresa de Lugo, levaba as mesmas aceras que estaban antes. Tan siquiera o cruceiro ni nos recuperaban. Por certo, que non nos recuperaban, e se quer algún día lle explico o por que non querían recuperalo. E de respecto da rúa, había veciños que non tiñan nada máis que 20 centímetros de acera. Ora teñen 1,80 metros. Na que ven sendo a Rúa das Pedreiras, entendemos que ali
pois todo o mundo ahora ten unha accesibilidade perfecta. É dicir, só hai que preguntar aos veciños que opinan desa rúa. E son nosos modelos os que estamos aplicando, como estamos aplicando ao lado da Caixa Rural no tema da Rúa do Calvario. É dicir, estamos cambiando totalmente os modelos que vostedes facían. Respecto da zona azul, se vai no plan de mobilidade. Eu nunca dixen que fora no plan de mobilidade a zona azul. Nunca dixen que fora eso. En ningún momento se me pode dicir a min que eu dixen eso. Eu dixen que íbamos facer unha ordenanza de mobilidade que no anterior pleno, Vilalba Berta votou a favor, o Partido Socialista votou a favor e vostedes abstivéronse. Ben, me está preguntando a min pola zona azul cando nesa ordenanza ben regulado as rúas que son zona azul. Veñen aí perfectamente, é que non leo o que iba ao pleno, porque aí veñen as rúas onde está regulada a zona azul. Me está preguntando polos horarios da zona azul. Tamén veñen os horarios aí da zona azul, nesa ordenanza, pero é que vostede non leu absolutamente nada. Isto é unha cuestión que, claro, usted debe mirar non por o calendario solar que nos miramos aquí en Europa, usted debe mirar por o calendario lunar, que se aplica no Tíbet. Por eso debe estar moito na Luna, porque realmente hai que dicir que eu non acabo de entender como unha persona nos ven agora aquí preguntar o que xa está aprobado. Que cando vai entrar en vigor? Ten que entrar en vigor cando marquen os plazos reglamentarios que marca a lei. Tamén me dice que métodos de control vai haber, pero se tamén ben regulado na ordenanza. 3 métodos de control, é que non leo tampouco os métodos de control. E vai ter todo o mundo a información, porque se pinta agora a zona azul, tamén están xa feitas as señais da zona azul. E van de dúas formas, é dicir, unha no que é no subterráneo e outra no que va no resto das rúas, tamén está feito. É que todo iso foi aprobado no pleno. Como me ven a preguntar unha comparecencia dunha cousa que xa está aprobada? Dígame vostede que foi unha ordenanza que foi ao pleno, aquí os horarios, dígame as rúas, e dígame os días, porque eso está todo aprobado. A ver se o sabe, porque se non o sabe, xa empeza a ser unha cousa preocupante. É dicir, neste caso, eu non acabo de entender como o que teríamos que pedir é a súa incomparecencia neste pleno. Eu espero que me explique esa ordenanza, porque está aprobada. E ainda non entrou en vigor. Cando entre en vigor, darase a todos os cidadanos de Vilalba, vamos ser laxos na aplicación das normas, como non pode ser de outra forma. Tamén o tempo, tamén ben regulado. Eu espero que me conteste ahora vostede as preguntas que lle estou facendo, porque está aprobado. Claro, se está aprobado no pleno, terá que dicirme vostede que se aprobou no anterior pleno. É que isto é unha cousa nunca vista, é dicir, que se unha cousa me ven a min agora preguntando o que xa está aprobado, pero se vostedes estuveron, eu digo que lería as 40 e pico follas, a mellor ela está mirando a ver o da ordenanza para saber os horarios, pero é que é moito preguntar iso, é moito, iso xa indica o nivel de portavacía que indica vostede, pregúnteme por outras cousas, pero non me pregunte por unha cousa que xa está reglada, xa está aprobada, ou non sabe o que é a súa abstención no pleno. Isto é que engañar aos vilalveses, clarísimamente. É engañar aos vilalveses. Vostede non sabe nin o que votou, que xa é grave. Por lo tanto, eu penso que a miña comparecencia non procede moito máis, porque xa é unha cousa que xa está arreglada. Eu non sei como podo explicar. Dice yo a un veciño, pois mira, a zona azul en tal rúa. Si xa está aprobada, ou vos sabe... Por eso digo, entón, eu que digo única exclusivamente, evidentemente, hai eivas, que sí que hai que recoñecer, e que sí que se están xa encargadas e están solucionadas. Cando quire, entregolle o plan de sinalética tamén sin problema ningún, das 71 señales, para que vexa onde van colocadas e todo. Non vai haber problema nin o máis mínimo. Tamén lle enseño que é o metro minuto, que tamén é unha cuestión que se aplica en moitas ciudades para que a xente sepa onde está a situación e como pode vir as zonas de aparcamento e todo. Por lo tanto, nós vamos pouco a pouco. É un tema complexo. Europa móvese por unhos sendeiros que temos que aplicar aquí, claramente. Se queremos optar a subvencións, temos que ir a unha mobilidade sostible, pero nós temos outro modelo de que vostedes non facían. Só hai que ver que nos deixaron a rúa Rouco Varela, e tuvémola que facer, como viña no proxecto bon que sepan os vilalveses, cunha subvención da Xunta de Galicia, e deixar as aceras tal como estaban. Hai aceras que teñen 50 centímetros. Eso é unha vergonza, eso foi o que nos deixaron vostedes. E é máis, quixemos ampliar, e por parte da Xunta de Galicia non se nos deixaba. Eso é o que buscan vostedes dentro da accesibilidade.
explíquelle aos vilalveses ou explíqueles aos Rúa do Calvario o que pretendían facer vostedes. Grazas, señor Fernández. Partido Popular. Bueno, moitas gracias, señora alcaldesa. Señor Fernández, eu perdona que yo diga, as formas non son o que vese clara cada persona, non? As formas que ten vostede de dirixirse a ediles que forman parte da corporación. Aí se ve cada un tal e como é. Mire, dice vostede un plan de señalización por todo o casco urbano e logo a zona rural non existe. Quero recordarlle que no último pleno, no que vostede non estaba presente, transmito as miñas condolencias polo falecemento do seu pai, por parte do Grupo Municipal do Partido Popular, como así o fixemos nese momento, pero que lle trasladen os seus compañeiros. Aprobouse unha iniciativa do Grupo Municipal do Partido Popular precisamente para que se fixera un plan de señalización na zona rural, porque a teñen abandonada. Está lamentable situación. E o seu grupo votou a favor, así que a ver se tamén encarga a sinalización tamén para a zona rural, que xa dixeron que xa estaban en marcha, a ver se é verdade. Por outra banda, fala vostede totalmente de descalificacións. Eu creo que modere o seu vocabulario, de verdade. A educación é de quen a ten, de verdade, non de quen aprende, e vostede carece moito dela. Eu tamén entendo que vostede nunca se equivoca, porque eu diga grupo parlamentario, desculpe, porque entendo que vostede é unha sabiduría máxima e non é capaz de equivocarse nunca. E mire, eu non pensei que quería sacarme o tema da Rúa do Calvario, pero vouo quitar. Dígalle a todos os veciños, fale cos veciños da Rúa do Calvario, a ver que opinan. E dígalles exactamente que perderon a subvención por parte da Xunta de Galicia, por non chegar en tempo, en forma, por non facer tal e como se planteaba no proxecto. Explíquelles que perdeu máis de 200.000 euros en esa obra. Explíquellelos. A ver se é capaz. E fala de accesibilidade. Home, eu o primeiro que debería facer vostede é pasear un pouco máis pola Rúa do Calvario e falar cos veciños, a ver se están contentos con esa obra feita. E outra pregunta, señor Fernández, que quere que lle pregunte na comparecencia? Porque non me respondeu a ningunha das cuestións que lle plantexei. Quere facerme a min cuestión. Eu non sei se vostede sabe que está gobernando, que neste momento convenlle a vostede gobernar. Se non o sabe facer, retírese e deixe a outro grupo que igual ten moitos máis acertos que vostede. De todas as cuestións que aquí lle temos planteado, vostede non contestou a ningunha. Será porque ou os descoñece ou non quere enfrontar ou non quere respostar ás cuestións que pon o Partido Popular. É certo que se aprobou unha ordenanza, é certo, perfectamente, pero dígame vostede, entonces non vai a contemplar, quere deixar claro vostede aquí, que non vai a contemplar a implantación da zona azul no plan de mobilidade. É verdade, entonces, que a dirección única da Rúa da Pravia vai a quedar para sempre, explícallelo aquí, ou está contemplado no plan de mobilidade, cal é a resolución final da Rúa da Pravia. Creo que quedamos tal e como estábamos, sen saber absolutamente nada do caos circulatorio que aparece na nosa vila. Máis nada, señora alcaldesa. Gracias. Señor Reta. Ben, eu entendo que esta cuestión, a cuestión da mobilidade, estamos no mesmo punto que estábamos no pasado pleno ordinario. Entendemos que hai unha documentación que consultar e Vilalba Aberta agardará, lóxicamente. Señor Fernández. Sí, bueno, respecto da Rúa do Calvario, que sepeu non está contestado ainda pola Xunta de Galicia, si que é certo o que está dicindo vostede, pero evidentemente que tal como ven, cando contesten, nosotros xa lle digo que vamos ir a agotar as vías que marca a legislación vixante. Por eso non se preocupe, porque hai que dicirlle a verdade que son fondos de compensación ambiental por os parques que temos postos no Concello de Vilalba e que a Xunta nos quere marcar a nós o que temos que facer, cando son cartos que pertenecen a todos os vilalbeses e vilalbesas. E iso dixo tamén o alcalde de Muras onte ou anteonte na radio. Cobran a Xunta de Galicia polos parques que temos nós, e despois nos dicen o que queremos facer. Iso pareceme unha verdadeira tomadura de pelo. Iso que ten vostede, que nos entren directamente nas arcas a nós, e facémolo. Iso hai que deixalo moi claro. E agora voulle contestar o da zona azul. Mire, cando é a ordenanza, a zona azul contempla o seguinte, porque xa vixo que vostede non a leu.
Entón, como xa mo supoñía, é ben doado. A zona azul é unha cuestión que vai ser gratuita durante a hora e media. Que ven con esa ordenanza que vostede non leu. Esa hora e media vai de 9 a 2 da tarde. E digo, gratuita durante hora e media. As rúas onde se vai implantar van ser dúas distintas. Iso vou explicar. En primeiro lugar, vai ser a Rúa da Pravia, que tamén ben contemplado aí, tamén vai ser a Rúa Campo de Puente hasta Domingo Guás, tamén o que ven sendo Plácido Peña hasta o Mercadona, e tamén José María Chauledo hasta Rúa Guitiriz. Esas van ser de 9 a 2 gratuitas. Hora e media. Por iso se van facer os carteles hasta os sábados. E o que van sendo o aparcamento subterráneo vai ser de forma indefinida de 9 a 7 da tarde, como tamén ben regulado na ordenanza que foi aprobada no pleno. Aí vais a facer un control de outra forma distinto. Os métodos de control que me preguntou, tamén eu vou dicir, abrimos todas as portas para non haber problema ningún. O lóxico é ir cun parquímetro. No que ven sendo o subterráneo, intentamos instalar unhas cámaras de lector de matrículas, tanto para a entrada e para a salida. Entendemos que é fundamental ese aparcamento regulalo con esa hora e media que todo o mundo penso que é suficiente. No resto das rúas se van poñer tamén parquímetros, ao día de hoxe estamos mirando 3, e eses parquímetros, o que pare, vai poder marcar o número da matrícula. Pero como sabemos que hai moita xente maior e que non queremos dificultar, tamén se contempla o método de que pode escribir a hora de chegada, sin problema ningún. Con isto que se trata é de dinamizar o tráfico e de que haxa xente que non esteña todo o día co coche posto. Pero é que iso todo ben regulado nesa ordenanza que vostede foi incapaz de contestarme. É que o que me chama a min a atención, unha cousa que está arreglada, que está aprobada, me está preguntando a min como temos que facer. Estou explicando, porque vi que non o leu. E, polo tanto, agradezcolle moito que xa vexo que iso é incompetencia, neste caso política, me refiro, eu nunca me refiro a nivel personal, competencia política é grande, porque é unha responsabilidade, señora Sandra Vázquez. É dicir, eu acabo de explicar unha cousa que está aprobada. Pero, bueno, eu tamén, o da zona azul, evidentemente que creemos que é necesaria. Penso que é unha cuestión necesaria. O tema de mobilidade, evidentemente, que hai que tomar unha serie de medidas e, sobre todo, xa digo, o da señalización das parroquias. Doi a razón, tamén hai que facelo, pero ustedes totalmente, cando hai a razón, hai que dala, pero aquí pregúntome polo casco urbán. Eu entendo que o casco urbán está mal señalizado, sinceramente, moi mal señalizado, e que é unha cuestión. Por iso nos puxamos máis obra e encargamos todo. Xa lle digo, doi sin problema ningún, o escama sinalético, son 32 follas, donde ven rúa por rúa, donde hai que poñer todo iso. Non temos nin o máis mínimo problema, e xa están encargadas. Tamén fixamos, xa lle digo, o do metro minuto. É dicir, estamos intentando facer todos os medios, e o que sí que vamos a intentar facer é o tema da accesibilidade. Da Rúa do Calvario, eu, mire, falei con outros veciños, a mellor usted falou con outros, pero a maioría da xente, a gusto se pintan colores. Antes non había aceras, ora teñen. Ora son aceras accesibles, de 2 metros e pico, teñen bancos, que, por certo, levamos colocados máis bancos nós nesta última etapa que vostedes, me parece que en 20 anos. Tamén, árbores, estamos colocando, vostedes non colocaron nin árboles. É dicir, é que non colocaban nada. E, por certo, tampouco me contestou o tema da rúa famosa de Rouco Varela. De verdade, sinto pena por o de Rouco Varela, porque tivemos que comernos esa rúa que, porque moitos veciños me preguntaron. Sí, como preguntaron moitos veciños, e tuven que dar explicacións que non nos correspondían a nós. Pero penso que a miña comparecencia, neste caso, está rematada e paréceme que despois das explicacións que lle din, sí que lle digo que lea a ordenanza de mobilidade e cando entre en vigor, lóxicamente, vamos ter un período de adaptación, porque agora temos que tamén publicalo outra vez, mandalos aos distintos organismos, xa entraría en vigor o 25, pero hai que mandalos a outros sitios e vamos dar un pouquiño de tempo xa para traer as señales que xa as temos, para despois para informarlle a xente e ser un pouco laxos no tema da aplicación para que non é cuestión tampouco de sancionar por sancionar. Pero, bueno, lea a ordenanza, que é bastante amplia, e recomendolle, se ten algunha aportación que facer, non a fixo no anterior pleno, tarde que eu. Ben, entendendo que
A solicitude de comparecencia está feita nesta sesión plenaria, como solicitaba a portavoz do Partido Popular. Creo que nesta segunda intervención o señor Fernández explicou claramente, creo que deu resposta a todas as preguntas, non sei se quedaba algunha aí sin concluir, pero repasando, teño as diante, creo que deu resposta a todas as preguntas formuladas. Entón, consideramos que a comparecencia xa foi feita nesta sesión plenaria. Entendemos, como de outras veces, de pedir ao Partido Popular que retire como a moción coa consideración que senón que nos aclara a señora secretaria, que conste en ata que se aceptou a facer a comparecencia nesta propia sesión plenaria e así se fixo. Como fixemos en outras sesións plenarias, así. É correcto desa forma? ¿A quién le pregunta? ¿Sandra? Sí. Sí, estábamos esperando. Eu pensei que estaba pedindo a palabra para a señora secretaria. Queda retirada entonces, ¿no? Sí. Vale, pois moitas grazas. Entón, pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 9, moción do Grupo de Vilalba Berta relativa á peonalización da Praza de Santa María. Que o Concello dea inicio á redacción da ordenanza reguladora da peonalización da Praza de Santa María co fin de que na presente anualidade esta poida ser sometida á aprobación do Pleno. Vilalba Berta. Ben, falábamos antes de mobilidade, a cuestión que traemos dende Vilalba Aberta a Pleno creo que entronca ben con isto. Unha das aspiracións do novo municipalismo é a de adecuar as condutas da cidadanía a uns modelos baseados na sustentabilidade no respecto ao medio ambiente. A este respecto, no ámbito urbano, a cuestión da mobilidade resulta un eixo fundamental para a súa consecución. Nesta liña, dende Vilalba Aberta, entendemos que unha das máis eficaces medidas é a da peonalización dos centros históricos das cidades e vilas a fin de recuperar para os peóns unha serie de espazos que, na súa orixe, non foron pensados para a libre circulación do tráfico rodado actual. Pero, baixando ao concreto e falando xa do que ten que ver co casco histórico da nosa vila, é evidente que dende hai anos son visibles un conxunto de problemáticas específicas ao respecto, en tanto que son tamén variadas as moitas queixas, tanto de residentes como de visitantes, en base ao dificultoso que resulta transitar a pé por ela, un feito sin lugar a dúbidas provocado por carecer esta... Sí. No, escoítase perfectamente, señor Renda. Continúe. Continúe. Escoítaseme? Sí, perfectamente. Sí, señor Renda, escoitámolos perfectamente. No. Señor Renda, sí que os escoitamos. Nos, sí, fale. A ver, nos, sí que escoitamos. Escoítaseme? Sí, perfectamente. Sigo. Sí, perfectamente, escoitémolo todo o tempo. Vale, non escoito, pero bueno, sigo a defender a moción. Dicía que, baixando ao concreto e falando do que ten que ver co noso casco histórico, moitas son as eivas
que se derivan do dificultoso non que resulta transitar a pé polo mesmo. En este senso, non é parafraseando as palabras dun antigo edil desta corporación municipal, ninguén entendería que no contexto dunha viaxe a unha feira internacional de turismo o alcalde, por exemplo, da cidade de Santiago, participara da mesma ao tempo que a praza do Obradoiro está chea de coches. En este senso, o que queremos dende Vilalba Aberta é apelar ao consenso municipal para levar a cabo unha cuestión, unha medida que ao noso xuízo é de sentido común nos tempos que corren. Hai moito debate sobre o que significa peonalizar rúas, pero entendo que no tocante a prazas, e prazas, bueno, ca idiosincrasia e características da Praza de Santa María non debera supor ningún tipo de alteración para o normal desenvolvemento da vida dos nosos veciños e das nosas veciñas. Polo tanto, entendendo que o potencial turístico neste caso é moi grande, a nosa proposta é a da peonalización desta praza no contexto da presente legislatura, lóxicamente entendendo que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista nalgún momento noutras sesións plenarias se teñen posicionado favorablemente ao respecto. Grazas, señor Renda. Partido Popular. Bueno, trae o Grupo Municipal de Vilalba Aberta unha moción moi bonita para os oídos, pero que na realidade debe contar cun gran apoio. Sí, señora Vázquez. Sí, é que vi a María Xosé, non sabía se era que non se me escoitaba. Decía que trae o Grupo Municipal de Vilalba Aberta unha iniciativa moi bonita para o oído, pero que na realidade debe contar con un gran amparo social, un gran apoio social. Explícome. Creemos, dende o Grupo Municipal do Partido Popular, que antes de comezar, e tal e como recolle a moción de Vilalba Aberta, de facer un estudio preliminar antes de comezar a redacción da que contempla a ordenanza de peonalización, como así o fai saber na súa moción, non? Tal como indica que se dé inicio á redacción. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular creemos que se debe pôr en riba da mesa e contar co gran apoio dos afectados, de que todos aqueles veciños, dos comerciantes, todas aquelas persoas que se sinten afectadas pola peonalización da Praza de Santa María. Eso por unha banda. Outro dos segundos aspectos que queremos recalcar é que se debe solucionar o problema que está a ter de todos eses coches que están aparcados na Praza de Santa María. Hai que darlles unha solución. E o parking recentemente inaugurado non está a dar esa solución. E aí presentamos unha pregunta para que se nos aclare por que non se accede pola Rúa das Pedreiras. Eu creo que o grupo do goberno debe dar unha solución antes de abrir esa peonalización tal como contempla o Grupo Municipal de Vilalba Aberta. E outra das cuestións que tamén queremos plantear é que peonalizar a Praza Santa María neste momento co conflito que hai agora mesmo e o caos circulatorio tal e como acabamos de ver na comparecencia do edil de urbanismo, creo que convén primeiro solucionar algúns dos problemas antes de plantexar noutros. Pola nosa parte, contemplar, tal e como o fixemos en outras ocasións, creemos que se debe empezar a casa, a peonalización da Praza Santa María polos inicios, e creemos que primeiro se debe facer un estudo de todo o que se vai basicamente a afectación que vai a ter a peonalización da Praza de Santa María. E a maiores, ese plan de mobilidade que está tan contemplado e que nada coñecemos, debe estar contemplado tamén ese plan de mobilidade. Por iso, xa para cerrar esta moción, o Grupo Municipal do Partido Popular, sempre cando haxa unha modificación na moción que presenta o Grupo de Vilalba Aberta, non de primeiro facer un estudio detallado para a peonalización da Rúa da Pravia, e sempre tendo en conta, por unha banda, toda a opinión dos afectados, dos comerciantes, todas as persoas que viven na Praza Santa María, por suposto, solucionar o problema de como se lle vai a dar solución a todos eses
automóviles que están aparcados na Praza Santa María e, por suposto, creo que debe estar contemplado, se debe contemplar un plan de mobilidade e aprobalo antes de realizar ningún tipo de movimento como que se plantexa agora mesmo. Abertos á modificación da moción, esperamos a resposta do grupo propoñente, máis nada. Bueno, antes de nada, eu penso que foi un lapsus de Sandra, dice de un estudio da peatonalización da Rúa da Pravia. Non, nós a Rúa da Pravia non a vamos a peatonalizar, vamos a facer ningún estudio. Bueno, penso que foi un erro no que dixeche, claro, é o que me estou referindo. Perdón, eu non quixen decir eso, digo que hai que facer un estudio, disculpademe se algo... Claro, pero tamén xo aclaro por si acaso, non sin ánimo de nada. Se me equivoquei, pido disculpas. No, porque despois a xente dice, ao mellor, que eu pareceme que hai que aclararlo nese sentido. Respecto ao que dice Vilalba Berta, de aprobación dunha ordenanza ou de algo, xa non fai falta aprobar nada deso. Eso na propia ordenanza de mobilidade, onde ven o tema de penalizacións, xa se reflite claramente que por parte do Concello pois se poden facer outras penalizacións sin facer ningunha ordenanza nin nada. É dicir, xa ben contemplado eso aí, porque aí puxamos varias rías peatonales, que era Rúa dos Pepes, Santa Silva e Porta de Encima. En certa medida, evidentemente que nos optamos por un modelo, como xa dixen antes, sostible, de peatonalizacións, de ir a rúas que non existan, senón que ir a un concepto de plataforma única e de un urbanismo sostible, con bancos, con árbores, con a iluminación de baixo consumo LED, e con elementos que se podan dicir que dentro do medio ambiente encaixen dentro da construción que hai. Eu entendo que neste momento, en certa medida, sí que comparto neste caso co Partido Popular, non fazer o tema do estudio, sí que comparto que a mellor non é o momento. Por qué? Porque temos que estar redefinindo todo o que ven sendo o casco urbano con obras, pensamos facer a obra, como dixen, da Rúa da Pravia, porque non hai por que dicir que non, e iso nos vai traer consigo, pois, que vamos ter que desviar tráfico, facer unha serie de cuestións. Por iso, eu penso que nun futuro sí que se pode estudiar, evidentemente, pero neste momento, debido a todo o plantexamento que temos que facer, pois non é imposible facer eso. Eu penso que é unha cuestión que todos os grupos estamos de acordo que hai que plantexar en cuestión de futuro e que hai que facelo, evidentemente. Pero, ora, se nos metemos con isto, realmente teríamos moitísimas complicacións con todo o tema do tráfico, co tema... Temos que definir, fíxate ben, va a Santa Silva. En va a Santa Silva, estamos a ver se poñemos a funcionar os volardos. Por certo, parece ser que algún concelleiro da anterior legislatura ten os mandos dos volardos que foron entregados e nós non nos temos, porque se encargaron e non temos eses mandos. A ver se nos entrega, parece ser que hai algún concelleiro que os ten, a ver se nos entrega, porque sin eso tenemos que encargar o mando outra vez á fábrica, porque é un mando que non se pode facer de forma tal. Entón, queremos na Santa Silva, por poñer un exemplo, poñer a funcionar o volardo, entregar as comunidades e facer xa unha peatonalización en condicións, porque o aparato está ali, pero faltanos eso. E, polo tanto, eu pediría, neste caso, que a retirarades, en base ao criterio que estou dicindo eu, o concepto de peatonalización, totalmente de acordo. Pero entendemos que agora temos que facer outros deberes e que temos que ir pouco a pouco. É dicir, tivemos un ano e pico casi parados, tamén polo tema da pandemia, e temos outras cuestións que sí que nos dificultarían moitísimo a cometer eso, independentemente de que sí que haxa o aparcamento na Rúa das Pedreiras, que será unha forma tamén de sacar vehículos, pero queremos plantexar todo como un todo pouco a pouco. Parécenos que sería cometer eso. Xa che digo, non fai falta regular nada nunha ordenanza, está xa regulado na ordenanza anterior. E, ademais, xa deixamos aberto as portas a que non faiga falta as peatonalizacións que veñan para nada con regulamento, xa se regulan automáticamente. Por lo tanto, eu pedía que retirades a moción en base a este criterio, ni máis ni menos. Alba Berta. Ben, claro, señor Fernández, estas son as problemáticas derivadas do feito de que Vilalba Aberta e os grupos da oposición por extensión non coñezamos en profundidade
o que plantexa o plan de mobilidade. Entendo eu que esa cuestión, a de deixar aberta a posibilidade a penalizacións ou a cambios máis ou menos drásticos na cuestión da propia mobilidade, do libre acceso e desenvolvemento do tráfico rodado, son fundamentais para construir, como vostede dicía, a Vilalba do futuro, unha Vilalba que camiñe cara a outro modelo, un modelo máis sustentable. E vostede tamén estará de acordo comigo en que, desde a perspectiva de Vilalba Aberta, retirar esta moción podría supor, pois, eliminar presión para o goberno municipal en aras desta, ao noso xuizo, necesaria e fundamental actuación. Sabe vostede, como a min, que os tempos os marcan vostedes, o goberno municipal e a Consellería de Urbanismo é a que marca os tempos. Polo tanto, nós o que imos facer é manter a moción, entendendo que de aquí pode salir un consenso, se non total, porque entendemos que o Partido Popular se vai a abster, pero sí un consenso maioritario das dúas forzas políticas alternativas neste senso, con vistas a que esta actuación poida ser materializada como moi tarde a finais da legislatura. Entendemos que é fundamental, entendemos que hai un potencial turístico, en este senso vamos manter a moción. Bueno, pido disculpas porque foi un erro mental e agradezco ao señor Fernández. Eu creo que se entendíase non o que quería decir e foise máis un lapsus coa rueda pravia, vale? Tanto estamos sempre presentes co mesmo. Eu, señor Renda, nosotros creíamos conveniente, simplemente por afán de chegar a algún acordo, sempre cando nosotros creemos que é importante primeiro facer un estudio de todas as persoas e todos os afectados por esa penalización, non? Facer un estudo preliminar de todo o impacto que pode chegar a ter a penalización. Por eso íbamos nesa liña, simplemente para querer chegar a algún acordo era a nosa pretensión e dúas cuestións máis. Señor Fernández, eu creo, perdóname, eu creo que antes de facer acusacións ao aire de algún edil que formou parte da corporación, eu creo que primeiro debe mirar ben o consistorio, debe mirar ben dentro do Concello e non facer declaracións e acusacións graves contra ningún compañeiro. Eu creo que iso non está ben, e senón facelo a nivel personal. Creo que non aprenden e non se ve absolutamente nada facendo público algo que son acusacións súas. E outra, creo que tamén convén, señor Fernández, que deben dar unha solución ao parking da Rúa das Pedreiras, a esa inauguración, canto antes a todo o que habíamos comentado. Precisamente traemos unha pregunta ao respecto, e tamén porque hai moitas persoas que teñen que acceder dese parking cargado de bolsas, a zona non é a máis adecuada. Esperando resposta, senón o noso voto vai ser a abstención. Sí, respecto aos mandos, non é meu ánimo en ningún momento eso, senón que levo preguntando por este asunto, se nos dice, aquí naide contesta, e evidentemente naide sabe, se nos dice que hai xente que se lle entregaron os mandos, é a única información que temos, pero non é con ánimo de nada, se non encargamos outros, que non vai pasar absolutamente nada. Por eso, se mira por esa vía, todo o contrario. Se non se nos dan, millor, e se non, pois, ou se aparecen, que non están aparecendo, encargaremos outros, pero queríamos levar isto a cabo cando antes. Xa digo, non era con ese ánimo. Respecto do que falas do aparcamento das pedreiras, sí que entendo que é unha cuestión fundamental dentro do que pode ser o tráfico e de buscar unha alternativa canto antes. Respecto ao de Vilalba Aberta, nós temos que votar en contra por unha cuestión, Modesto. Non porque non esteñamos a favor do que ven sendo o contexto. É que non podemos reglamentar unha cousa que xa está reglamentada. É dicir, se na ordenanza nosotros xa contemplamos as peatonalizacións a ver que se pode plantexar, se regulamos isto, estamos contradicindo outra ordenanza que xa regula o tema este. Se miras o tema, cando miras a ordenanza, no tema de penalizacións, xa abre esta vía. Por iso os puxemos nesa ordenanza. Non foi por casualidade, senón nós xa dixemos, mira, se algún día hai que fazer máis penalizacións, pois xa abrimos a vía da penalización mediante esta ordenanza, que é moito máis sinxelo, porque senón estaríamos sempre capaz da penalización facendo. Por iso che estou dicindo que no contexto que se está plantexando, nós non a podemos votar a favor para nada. No seu momento estudiarase, evidentemente, pois xa digo, ora por o tema como o tema de tráfico
o tema un pouquiño de todo o que se está facendo de obras, para non ser moi dificultoso ora levar a cabo todo isto. Pero xa digo, isto xa está regulado e tal como está plantexado é un contrasentido. Por iso che pido a retirada da moción. Non por outra cuestión que non esteamos de acordo con penalizacións. Eso é así. Por iso, dile a ordenanza e xa verás como abrimos esta espita xa dunha forma para evitar problemas nun futuro de distintas penalizacións. Noso voto, evidentemente, vai ser en contra neste sentido. Sí, señor Renda. Sí, simplemente unha proposta, se incluímos ou se vinculamos o acordo de algún xeito na súa redacción ao que apelaba o señor Fernández, vinculando o que xa está aprobado, podería... Claro, pero que non ten sentido, Modesto, porque eso, en certa medida, podemos aplicar cando se queira. Entendes o que che quero dicir? Cos tres grupos podemos chegar a consensos, dicir, mira, queremos peatonalizar esta rúa. Falámolo e chegamos xa con consenso. Non hai problema de traerlo ao pleno, que é o que me refiro eu. Porque xa queda todo regulado. É dicir, é un tema moito máis sinxelo, porque ti suponte que agora digas, pois queremos peatonalizar outra rúa. Reunímonos os tres grupos e hai consensos, pois mírase. Por iso se fixo a ordenanza nese plan, de buscar sempre consensos e non facer as cousas, se pode ser, de formas unilaterales. Simplemente a alcaldesa se me dá un segundo para contactar ca miña compañeira de grupo para confirmar, porque... Minuto, por favor. Ben, a sustitución do acordo polo compromiso de que a praza vai a ser peonil no futuro? O compromiso do goberno municipal de que... Vamos a ver, é que é unha... Vamos a ver, nós, cando fagamos unha cousa, vamos a facer consensuada. Entón, nós, nese sentido, ahora, non nos podemos comprometer neste mismo momento por o que estamos dicindo. Que máis queremos nós que peatonalizar cousas? Por iso, nós, tal como está, ahora non a vamos votar a favor. Iso non quero dicir que dentro de pouco se pode facer, é o que me estou referindo. Ben, pois, simplemente mantémola e no caso de que no contexto da legislatura non saia adiante, pois volveremos a traíla. Perfecto. Ben, entonces pasamos a votar esta moción. Votos a favor. 2. Votos en contra. 8. Abstencións. 7. Queda rexeitada a moción con votos en contra do Grupo Socialista, abstención do Grupo Popular e os votos a favor de Vilalba Berta. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é moción do Grupo de Vilalba Berta relativa á compensación municipal do cobro dos recibos aos veciños e veciñas afectados pola problemática do estado da auga da traída municipal. Que o Goberno Municipal proceda á inmediata convocatoria da Comisión de Urbanismo, Infraestructuras e Medio Ambiente con vistas ao inicio da negociación dun fondo de compensación municipal que, a través da súa delimitación nos orzamentos de 2022, permita subvencionar o cobro dos recibos dos veciños e veciñas afectados namentres que o problema continúa a repetirse. Que o Concello proceda ao reparto dun modelo de reclamación con comprobación normalizado polo conxunto das rúas do casco urbano afectadas pola problemática da traída.
O obxectivo deste reparto será que os veciños poidan de aquí en diante actuar de inmediato e reclamar do Concello o desconto dos días nos que a calidade da auga non foi óptima para o uso doméstico. Que do mes de xaneiro de 2022 en diante o Goberno Municipal proceda á remisión mensual das analíticas ao completo e poña a disposición dos grupos con representación o reivindicado informe dos sistemas de filtrado e potabilización. Vilalba Berta. Ben, o 20 de agosto de 2020, o Pleno Municipal aprobou unha iniciativa de Vilalba Berta na que, ademais de repartir un modelo de reclamación co fin de subvencionar o cobro dos recibos dos veciños afectados, o Concello de Vilalba quedaba comprometido a facilitar a remisión das analíticas do mes de agosto dese ano 2020 ao completo, así como o informe dos sistemas de filtrado e potabilización. Pois ben, á altura de xaneiro do ano 2022, nin a primeira, nin a segunda, nin a terceira, e veciños de Vilalba seguen véndose na necesidade de elixir entre comprar garrafas para cociñar e lavarse ou facelo na mesma auga turbia que iso sí lles cobrarán igualmente a prezo de limpa. E é por isto, precisamente por isto, que dende Vilalba Berta instamos ao Goberno a, primeiro, convocar a Comisión de Urbanismo, Infraestructuras e Medio Ambiente con vistas ao inicio, como ben dicía a secretaria, non, da negociación dun fondo de compensación municipal que, a través da súa delimitación nos orzamentos de 2022, permite subvencionar o cobro dos recibos dos veciños afectados mentres que o problema continúe a repetirse. En segundo lugar, e directamente vinculado co anterior, o reparto dun modelo de reclamación, comprobación normalizado polo conxunto das rúas afectadas pola problemática da traída. Con que fin? Pois co lóxico obxectivo de que os veciños e veciñas poidan, de aquí en diante, actuar de inmediato e reclamar do Concello o desconto dos días nos que a calidade da auga non foi óptima para o uso doméstico. E, por último, que deste mes de xaneiro en diante o Goberno proceda á remisión mensual das analíticas ao completo e poña a disposición dos grupos con representación municipal un informe dos sistemas de filtrado e potabilización. Non foi a primeira, agardemos sexa a segunda. O Partido Socialista, creo, ten memoria e sabe o que defendía non fai moito tempo, creo que era o ano 2018, cando o señor Bamonde era alcalde e cando esta problemática, unha problemática xa ben de largo, xa afectaba o conxunto da nosa veciñanza. O que pedimos aquí, porque xa me podo anticipar algunha das argumentacións, en tanto que foron argumentacións que xa se puñeron en riba da mesa no pasado pleno ordinario, non ten que ver absolutamente nada ca concesionaria, do mesmo tempo que non ten que ver absolutamente nada cando dotamos dunha axuda, por exemplo, aos autónomos ou a unha agrupación deportiva ou cultural. O que queremos fazer aquí é dotar o Concello de Vilalba dun fondo do cal o Concello de Vilalba poida tirar para, en última instancia, botarlle unha man a estes veciños e veciñas. E, por último, falamos de veciños e veciñas sans, pero sabemos, todos os que estamos aquí, que, bueno, por unha cuestión lóxica, nas rúas afectadas viven tamén veciños e veciñas con patoloxías, en algúns casos, patoloxías directamente vinculadas a cuestión cutánea, cuestión da pel, neste senso, non ter que sufrir o estado da auga, un estado de auga loda diariamente, aínda que sexa en momentos focalizados do ano, é para eles algo, bueno, que simplemente non se poden permitir. Sabémolo, insisto, moitos dos que estamos aquí, a señora Veleiro como facultativa, tamén a señora Agustina Fernández como sanitaria, sábeno moito millor co voceiro que defende esta moción, polo tanto, apelando un pouquiño ese consenso, apelando a que pensemos nos que peor o están a pasar tamén por cuestións da saúde, poñamos na mentres, insisto, non o problema non pode remediarse dun xeito permanente, poñamos este pequeniño fondo, demos este pequeniño paso para que a vida dos nosos veciños e veciñas do casco urbano seña un pouquiño máis tolerable cando caen unhas chuvias máis fortes do normal. Máis nada, moitas grazas. Popular. Moitas gracias, señora alcaldesa.
Vamos a ver, na moción que presenta Vilalba Aberta, eu vexo que hai dúas partes claramente diferenciadas. Na primeira, é absolutamente razoable apoiar a reclamación de cumprimento do aprobado no pleno que menta a propia moción, é dicir, o que se refire ao modelo de reclamación analítica de agosto de 2020 e o informe sobre os sistemas de filtrado e de potabilización. É un acordo plenario que debe ser cumplido, salvo que, bueno, o señor Fernández, como hoxe ten o día atravesado, pode vir aquí e chamarnos mentirosos por reclamar o que acordou o propio pleno municipal. Eu eso entendo que é razonable. O resto das peticións, non digo que non sexan razonables, que si o son, pero evidentemente representan máis complexidade. Especialmente, pareceme correcta a petición que se fai de reunir a Comisión de Urbanismo para abordar o problema. Pero o problema do fondo de compensación, que soa ben, en principio parece unha boa idea, sobre todo porque permite resolver un problema legal. Aquí non é o caso de que non se cobran os recibos da auga e asunto resolto, non. Como existe a concesión dun servicio, quen fai o cobro é a empresa concesionaria que o ingresa directamente e, nese caso, o Concello teríalle que reintegrar pois a cantidade que correspondera en función das reclamacións que se fixeran. Efectivamente, a existencia de un fondo de compensación facilitaría probablemente moito esa labor. Pero eu vexolle unha dificultad, señor Renda. Non é insalvable, obviamente, pero sí unha dificultad. Os servicios municipais son moi variados e son complexos. A incidencia no funcionamento dos servicios municipais é tamén moi grande. Problemas con eles ocurren constantemente e sempre hai reclamacións. Si ahora, en relación con este tema de un funcionamento anormal, continuado ou non, do servicio da auga, establecemos un fondo de compensación, tendo eu que dentro de pouco tempo vamos a estar establecendo fondos de compensación para atender o anormal funcionamento dos servicios municipais. E claro, fala un de servicio anormal, un funcionamento anormal dos servicios municipais e pode chamar a atención e decir, bueno, eso non pode ser así. Non, a realidade demostra que funcionamento anormal pois é, por exemplo, a avería das luces, funcionamento anormal son os problemas cos contenedores, funcionamento anormal son as caídas nas vías. En todos esos casos existe, lóxicamente, os mecanismos de reclamación individualizada para facer efectiva a indemnización, pois previa demostración de que se acredite o dano por un lado e a relación causal coa acción ou inacción da administración. Por eso, por un lado, habría que acotar eso, por outro, teríamos que escoitar a opinión dos servicios xurídicos sobre as dificultades que pode plantexar e como plantexarse ese fondo, que xa digo, en principio, non soa mal, pero habría que matizalo detalladamente. En ese caso, pois entendo que a reunión da Comisión de Urbanismo para abordar o problema, pois sería un mecanismo bon para resolvelo. Tamén plantexa vostede un tema menor, pero vexo que a remisión das analíticas mensuais. Eu, honradamente o digo, non lle vexo excesiva utilidade a esa cuestión, salvo que un teña desconfianza, pois, lóxicamente, da Corporación Municipal, porque a empresa concesionaria, polo menos antes o facía, supoño que agora tamén, sí que entrega mensualmente esas analíticas, o Concello toma razón delas, e eu imagino que pola propia responsabilidade de quen está ao frente deso, se houber algunha anomalía, tomaría as medidas e faría a comunicación. Non me opoño a que se leve adiante esa circunstancia, pero, bueno, tamén se pode lograr pola vía da petición de documentación ao respecto, en caso de que xurdan dúbidas. E despois, outra cuestión, eu creo que sí, o que habría que buscar é o problema de fondo desa zona de Vilalba, da zona da Terrachá, onde se están a producir esos temas, porque é unha cuestión recurrente. Nosotros pensamos que co cambio de tuberías que se podía ir resolvendo, non atopábamos, non sei se agora o goberno ten outra información diferente,
que é o que produce esa situación de anomalía nas augas desa zona de Vilalba. Quizás habría que facer un informe técnico por quen entenda e coñece desa materia, a ver cal é o problema de fondo para ver de atallalo de unha vez. Polo tanto, eu entendo que nosotros, se o que plantexa en definitiva vostede na moción e adapta aí a reunión da Comisión de Urbanismo para estudiar os detalles particulares, votarémola sin duda ninguna a favor. E tamén, xa digo que esos 3 puntos de reclamar o cumprimento dos acordos do pleno de 2020, tamén obviamente que sí, que o votaremos a favor. E despois, permítame, señora alcaldesa, facer 2 acotacións. Unha ao señor concelleiro, ao señor Fernández. Menos mal que retificou algo na resposta á voceira do Partido Popular desa acusación gravísima que acaba de facer aquí de tachar de ladrón a un concelleiro do Partido Popular. Entendo que foi un rapto de enaxenación transitoria e, bueno, acepto en principio esas disculpas, pero, señor Fernández, esa non é maneira de proceder. Eu creo que hai que ser leais e hai que ter certo respeto de institucionalidade. Non vou entrar agora no lío dos mandos. Os mandos estaban no Concello e no Concello quedaron. Entendo que se puideron extraviar ou que non se poden atopar, pero eu imagino que é moito máis razonable preguntar o que pasa e se non se dan atopado, buscar outros, que tampouco é un tema de excesiva gravedade nin excesiva trascendencia, pero claro, xugar con eso, decirlle aos veciños que os levou un concelleiro do Partido Popular e dicilo agora aquí públicamente nunha sesión plenaria, eso é unha gravedade enorme, porque ben vexo que outras veces as cousas as atopan vostedes cando lles parece. Aquel informe de Espina del Fin da Rúa da Pravia estaba desaparecido e cando lles pareceu atopámoslo, pero, home, un pouco de respeto institucional. E despois, señor alcaldese, chamarlle a atención sobre algo que xa empeza a ser recurrente no Concello de Vilalba. Falamos da Rúa da Pravia e se nos dice que se resolve o tema en base a unha ordenanza de mobilidade. Fala ahora o señor Renda da peonalización, se volve a sacar a ordenanza de mobilidade. Para todos os planes de tráfico e demais se fala da ordenanza de mobilidade. Pero entonces vostedes están tomando decisións en base a un documento que non existe ou se existe é ilegal, porque o fixeron con fondos públicos e o está utilizando en exclusiva o Partido Socialista. O resto dos grupos se nos nega o acceso a ese documento. E eu creo que, aparte deso, non só é o acceso, é que legalmente, para que teña validez, ten que ser aprobado. Se vostede me dice que é un documento de consulta de vostedes, pareceme moi ben, pero que o Partido Socialista o utilice frente aos outros grupos da oposición con interés partidista, claro, financiado con fondos públicos, me parece unha falta de respeto. Faigo o favor, traiga esa ordenanza e aprobémola dunha vez, podámola discutir, e, oiga, se aprobará, vostedes teñen a maioría para sacarlo adiante ou non, pero eu creo que isto que están facendo é filibusterismo político, é unha falta de respeto institucional tamén. Mais nada, moitas gracias. Señor Vidal. Moi ben, boa noite, xa casi noites, bueno, xa noites. Concorremos con esta moción que presenta Vilalba Aberta e me evoca un pouco o pasado bastante recente noutra corporación municipal na cual os dous grupos, Vilalba Aberta e o Partido Socialista, pois estábamos na oposición. Unha moción con boas intencións, non o nego, sabedores dunha problemática que se está xerando e que puntualmente acontece en distintos lugares da vila e en distintas épocas do ano con as características sempre concurrentes e que están diagnosticadas. Pero claro, ocorremos ante unhos, falábamos xa anteriormente, por iso digo que me retrotraigo un pouco aos acordos que se pretenden tomar no día de hoxe con esta moción. Compartimos a preocupación. Estamos dando, o grupo de goberno está dando pasos decididos e hoxe fruto delo é que xa acabamos de aprobar un convenio para que vai no sentido de dar solución á problemática do ciclo de auga en Vilalba, no Concello, pero máis aló desta situación, vámonos aos acordos que se pretenden tomar. O primeiro é que se permita subvencionar o cobro dos recibos a veciños e veciños afectados mediante unha problemática que se continúe. Se nos fixamos no contido deste punto, está claramente nos vamos á Lei de Subvencións, a Lei 38 do 2003, donde
este tipo de actuacións precisamente non están contempladas. Por lo tanto, mediante a subvención a este tipo de accións non podemos darlle a nosa aprobación de ninguna maneira. E, evidentemente, si esta circunstancia é así, porque así, vamos, constato que así, salvo algunha opinión en contra que pode ser xurídicamente valorable e que, en todo caso, teria que facerse poñer en valor. Si falla o punto primeiro, evidentemente, o punto segundo, onde vamos a facilitar uns modelos para que os propios veciños podan demandar unha actuación do goberno que non goberno non cobra, e o explicaba Agustín perfectamente, que o que cobra é unha empresa, pois evidentemente xa aí temos dificultades de entendemento. E si estas dificultades de entendemento van máis aló, e esbozaba tamén Agustín a que calquera persona que se ve agraviado ou que se ve perxudicado por unha práctica dun servicio que non considera axeitado que por el paga, debe ou pode facelo legalmente, individualmente, demostrando perfectamente a súa capacidade de obrar e os daños que lle está a producir as eivas nese servicio. Por lo tanto, non ten tampouco moito sentido o número 2. O número 3, falamos de ter a disposición, sempre tuvemos o Concello de Vilalba, e nosotros, cando estábamos na exposición, solicitábamos en calquera momento por escrito que así estaba establecido calquera información, e cando había estes problemas de agua, nós o temos solicitado tamén, pois as analíticas correspondentes, e se nos facilitaba perfectamente mes a mes ou na frecuencia que lle solicitábamos. Que poidamos reconducir esta situación entre os tres grupos nunha xuntanza, nunha comisión donde cos técnicos correspondentes, que son os que teñen feito xa o diagnóstico de por que se produce, e tratar de buscar solucións, me parece ben, e compartir esa información me parece estupendo. Ahora, claro, abrir un fondo de compensación para subvencionar, pois non, porque a propia legislación, a propia lei de subvencións non o permite, non. Volvemos un pouquinho no que decía, a intención a boa, a participación, o traerlo unha e outra vez, pois é síntoma de que é unha situación que preocupa non só a Vilalba, senón aos grupos políticos que estamos, e que preocupa tamén ao goberno en minoría, estamos en minoría, pero nos preocupa igualmente que o resto dos representantes na corporación municipal. Por lo tanto, eu aberto a que se reconduza esta moción a ese estudio e esa información e esa claridade nunha comisión, e a partir de aí, pois, evidentemente, podemos reunir os datos técnicos e os datos incluso tamén xurídicos para buscar esa situación que Modesto reclama, pero que ahora mismo, coa actual lei de subvencións, pois non ten lugar esas instruccións para que eso se poda producir. Esperando a segunda intervención de Modesto, pois, desta volta nada máis. Señor Rendo. Ben, sí, sen ánimo de crear conflicto en relación con esta cuestión, o que me gustaría é manter, sobre todo, o primeiro punto para poder tamén, dentro do Grupo Municipal de Vilalba Aberta, facer uso da posibilidade de consultar tanto ca secretaria como ca interventora o que o voceiro do Partido Socialista agora mesmo apuntaba. Entendemos que a fórmula do Fondo de Compensación para cuestións similares en relación con outro tipo de servizos se puxo en marcha noutros concellos, entón o que nós queremos é contrastar se estamos no certo ou non. Non o digo agora no pleno, digo nunha comisión habilitada para tal fin que, como ben dixo tamén o voceiro do Partido Socialista, poida servirnos de informativa no senso de como están as cousas ao respecto desta cuestión. Sabe, o voceiro socialista falaba da anterior legislatura, era común a reivindicación de Vilalba Aberta do Partido Socialista sempre que había este problema, e era común tamén o posicionamento. No que ten que ver co punto número 2, sí, estou de acordo. Se non conseguimos habilitar o fondo, non tería sentido o reparto deste modelo de reclamación e comprobación, máis alá de que lle facilitáramos non á veciñanza que reclamará a propia empresa, pero iso tamén o propio señor Vidal lembrará o pouco éxito que esta cuestión tivo na pasada
legislatura. E no que ten que ver co punto terceiro, aquí sí que, claro, nos falamos, dicía o señor Bamonde, non? O señor Agustín Bamonde dicía de que non era moi efectivo o asunto da remisión mensual. Nos falamos de remisión mensual porque, claro, solicitamos as analíticas de agosto do 2020, en pleno foi aprobado que o Concello, o Goberno Municipal, nos la facilitara, e claro, a día de hoxe non a vimos. En este senso, pois como arma de presión, non tamén para alertar ao Goberno Municipal desa cuestión. Lembro tamén a pasada legislatura e lembro que o Partido Socialista en reiteradas ocasións se queixaba, tanto na prensa como nos plenos ordinarios, de que o goberno do Partido Popular non lle facilitaba a documentación que pedía. Polo tanto, señor Vidal, non vayamos caer nos errores anteriores. Se para que haxa unha mínima unidade temos que circunscribilo a que a comisión se convoque e que ali o equipo de goberno e os servizos técnicos xurídicos do Concello nos ilustren ao respecto desta cuestión, por Vilalba Aberta non vai haber problema. Pero o que sí entendemos que non podemos ser flexibles é na cuestión da remisión das analíticas. Para nós é fundamental, como non se cumpliu no pasado, o que entendemos é que ten que haber unha remisión ou mensual ou con outra periodicidade, pero unha remisión máis que menos lógica, porque para nós é importante saber todo o ter toda a información ao respecto deste asunto. Gracias. Vilalba Aberta, perdón, Partido Popular. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno, eu creo que a cuestión está enfocada, falta darlle a solución definitiva. A mí me parece que o razoable é eso, acudir á creación, a convocatoria de unha comisión de urbanismo para abordar aí pois dous problemas fundamentales, o que dice o señor Renda, fondo de compensación, e o que decimos nosotros tamén, estudiar as causas que provocan esa alteración en esa zona. Lóxicamente, eso nos serviría para coñecer os informes xurídicos por un lado e os informes técnicos por outro, ao respecto, que nos podían aportar moita luz. O fondo de compensación, eu creo que en principio, chámese así ou teña outra forma, pode ser perfectamente posible. Seguramente non, como dice o señor Vidal, se se adopta a fórmula de dar unha subvención, pero aquí non estamos falando de dar unha subvención, senón de crear un fondo para facer fronte a unha responsabilidade do Concello. A ver, unha cousa parecida, se que se fai cando se artellan, por exemplo, axudas á hostelería ou demais, non os casos son iguales, pero hai que buscarlle a solución legal. Eu creo que o mecanismo correcto sería efectivamente a reunión desa comisión de urbanismo que nos permitiría salir do atolladero. E despois, coas analíticas, señor Renda, eu creo que ten vostede razón en reclamar as que no acordo plenario se quedaron de entregar e que deberan de ser entregadas. Volvo a insistir en relación con esa entrega sucesiva. A ver, eu entendo que a disponibilidade que está sempre a calquera goberno que lle soliciten esa información a ponga a disposición, porque incluso ocultala revelaría mala fe ou sí que crearía desconfianza. Lóxicamente, a mí me piden unha analítica que teño que é correcta e entrego ao minuto. É claro que ten mecanismos para facela, porque sin necesidade de acudir á vía extremadamente formalista da reclamación de documentación, eu entendo que con personarse los servicios municipais e solicitar que se lle entreguen, que se lle pode facer, pero en calquera dos casos eu quedo ás pensas o que queira decir o goberno a ese respecto, porque en realidad o único que é o goberno que ten que asumir esa incomodidade, poñámolo entre comillas, de entregar esos análisis que eu creo que poden estar ao alcance de Vilalba Aberta e dos demais de calquera forma. Señor Vidal. Pois entón, para ir rematando e centrar un pouquinho as cuestións, Modesto, en relación ao terceiro punto, eu non vexo ningún inconveniente, se así, además, foi aprobado. Eu me comprometo a facerche chegar as analíticas puntualmente, según as vayamos recibir nosotros, poñeremos xa a súa disposición, diremos, según arribamos, terás comunicación delas, e en relación, pois, bueno, aos outros dous puntos, pois, quedarían en suspenso hasta que esta comisión se realice, se reúna e, pois, podamos valorar as condicións que hai. Xa te digo, eu neste momento, como
coa lei de subvencións na mão, non votaremos a favor de ninguna maneira de ese fondo de compensación vía subvencións, porque entendo, e así, bueno, me preocupei un pouquiño, non, a lei de subvencións non permite este tipo de actuacións, así que, se che parece ben, reenvío de documentación, comunicación da documentación das analíticas que vayamos tendo por parte da empresa adxudicataria e, como non, pois a convocatoria desta comisión, pois, bueno, nun plazo breve de tempo. Nada máis. Si queres intervir para ver se aceptas a proposta, desbloquea o micro. Sí, referíame a que na liña do que dixo o señor Vidal, poderíamos resumir a primeira a convocatoria da comisión para que se vote igualmente, o segundo punto vaise fora e o terceiro votámolo íntegro. Entón, así, pois, entendo que é o mesmo. O primeiro, un inciso. O primeiro restándolle o da cuestión do fondo de compensación. Correcto. Vale, para non dar... Haríamos isto, que o Goberno Municipal proceda a inmediata convocatoria da Comisión de Urbanismo, Infraestructuras e Medio Ambiente para tratar a cuestión da problemática da traída. A problemática da traída. Exacto, sí, deixámoslo aberto. E suprimimos o segundo e incorporamos o terceiro. Con esa modificación o noso voto é a favor tamén. Bueno, entendo que a remisión das analíticas tamén teria que facerse extensiva ao Partido Popular. O que queira, está a disposición de todo o mundo. Está a disposición de todos, sobre todo de calquera concelleiro, calquera mes. Calquera tipo de documentación, de feito, cando se solicita, sempre se pon a disposición. Ben, pois entonces xa tratado e con esa redacción do primeiro punto, a supresión do segundo, e manter o terceiro tal como estaba, pasamos a votar entonces. Pasamos a votar. Sí. Correcto. Ben, votos a favor. Unanimidade. Ben, pois queda aprobada con esas modificacións esta moción por unanimidade. Pasamos a seguinte moción, que é a última moción do Grupo de Vilalba Berta relativa aos recortes de servizos no Centro de Saúde e a fin da unidade na defensa da atención primaria. Que o Concello inste a Consellería de Sanidade a incrementar de maneira urxente o orzamento sanitario destinado á atención primaria e a contratar de inmediato o persoal que sexa preciso para rematar coa precariedade e os recortes de servizos no Centro de Saúde de Vilalba. Vilalba Berta. Boa noite a todos e a todas. Bueno, eso es un conejo. Varios miles de persoas este domingo, se refería á data do 14 de novembro do 2021, manifestáronse polas rúas de Santiago de Compostela para reclamar á Xunta un reforzo no sistema de saúde pública, incluindo máis recursos e máis persoal, ademais de citas presenciais. Os recortes de servizos nos centros de saúde afectan a todos os galegos e galegas e, evidentemente, neses recortes tamén se ve afectado o centro de saúde do noso concello. Dende Vilalba Berta denunciamos que non se cubran as baixas por xubilación, que dende xuño hai veciños e veciñas que están sen médico de tarde, polo cal o seguimento das súas doenzas vai pasando dun médico a outro. Esta precariedade dos medios humanos e a sobrecarga asistencial a que se ven sometidos os nosos médicos e sanitarios non só representa un risco persoal para o médico de caer enfermo polo sobreesforzo permanente, senón para os propios doentes, xa que non se lles pode adicar o tempo necesario para un diagnóstico preciso. A nosa alcaldesa manifestou o pasado 14 de xaneiro na prensa que o centro de saúde deste concello está ao borde do colapso e a Xunta segue sen reaccionar, sendo perfectamente coñecedores desta situación. Dende Vilalba Berta concordamos
100% con manifestados. A realidade na que nos atopamos é a seguinte. Neste momento, contamos con maior capacidade de gasto pola chega de recursos extraordinarios da Unión Europea e do Estado. E o orzamento tan só medrou un 0,03%. Que para este ano 2022 o orzamento é máis baixo que no 2020, 2 millóns de euros menos. Pero, se o comparamos co 2009, serían 47 millóns de euros menos, que se a maiores e aplicamos o IPC serían 277 millóns menos. O menos que se pode sentir vendo estas cifras é indignación, pero tamén enfado, porque a sanidade, a saúde de todos e de todas parece importarlle ben pouco ao goberno da Xunta, que prefire beneficiar a sanidade privada que pola falta de recursos na pública moitas veces temos que acudir para calmar as nosas doenzas. Claro, evidentemente, quen pode pagalo. E, por outro lado, tamén vemos como moitas veces para probas ou intervencións nos derivan á sanidade privada, pagando con cartos públicos a centros privados en vez de invertir na sanidade que de todos e de todas. Canto aumentaron os seguros sanitarios privados e canto aumentou os cartos que van parar á sanidade privada. Por poner un exemplo, neste tempo no noso centro de saúde podemos agardar 2 meses para que nos dean cita para facer un análisis. O orzamento que se destina na atención primaria en Galicia está a cola do Estado, con tan só un 12%, 2 puntos menos que a media do Estado. A falta de orzamentos trae consecuencias graves. Longas esperas para a cita presencial, colapso nas consultas por falta de médicos cunha carga de traballo tremenda, esperas de ata 2 meses para facer unha analítica, dende hai 3 anos non temos oculista, pacientes con enfermedades crónicas que teñen dificultades para facer o seguimento da súa enfermedade a hora de pedir cita, persoal sanitario con contratos precarios, etc. E xa non falemos que por falta de atención non se diagnostiquen enfermedades que poden levar por diante a vida dunha persoa. Por todo isto, o Grupo Municipal de Vilalba Aberta pretendemos facer un consenso político da corporación para instar a Consellería de Sanidade a incrementar de maneira urxente o orzamento sanitario destinado á atención primaria e contratar de inmediato o persoal necesario para rematar coa precariedade e os recortes de servizos no Centro de Saúde de Vilalba. Porque ca saúde non se xoga. É o máis importante que temos. É a misión de todas e de todos loitar por unha sanidade pública digna. Nada máis. Partido Popular. Escóitaseme. Sí. Vale, boa tarde. Gracias, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e todas. Miren, permítanme empezar compartindo unha pequena reflexión, xa que na actualidade son o único membro desta corporación que desempeñou tarefa asistencial no centro de saúde e, polo tanto, gustaríame que me permitisen a licencia de que humildemente lles explicara o que está a ocorrer coa atención primaria en Galicia e en España. A atención primaria está colapsada en Cataluña, no País Vasco, en Navarra, comunidades autónomas de cor moi diferente á da Xunta de Galicia, polo tanto non unha cuestión de cor política. Miren, tendo entre 8 e 10.000 baixas diarias por COVID, señores de Vilalba Aberta, que sistema sanitario non se colapsa? Contésteme se coñecen algún. O que está a facer, e digo como sanitaria, o Goberno Central co sistema público sanitario, para min, e insisto como sanitaria, é un auténtico crimen. Sin MIR extraordinario, sin especialidade de médico de familia nin de urgencias, nin OPEs adicionais, nin incremento de formación. A pesar deso, somos unha das rexións de Europa con maior índice de vacinación. Disto non din nada vostedes na súa moción. Señores de Vilalba Aberta, políticamente temos dereito a facer unha interpretación sesgada dos datos.
O que non está xustificado en política é inventalos. Señores de Villalba, veciños e veciñas, miren, nunca subestimen a infinita capacidade do progresismo de Vilalba Aberta para poñerse estupendos e recomendarlle aos demais o que eles xamais fixeron e xamais farán. E falo en futuro porque a falta de rigurosidade documental, señora María Xosé, que presentan vostedes neste documento, deixa moi claro que non teñen nin idea de sanidade nin de xestión. Primeira pregunta que lle faigo, podería explicar aos veciños de Vilalba, e ademais así debe de facelo, que é unha política sanitaria? Segunda pregunta, orzamentos do ano 2022, 2020, se quere 2020, 21 e 22. Terceira pregunta, podería explicar os capítulos exactos dos devanditos orzamentos nos que se fan esos recortes? Miren, voulles aforrar os señores de Vilalba Aberta o mal trago de contestar, porque non poden facelo. E saben por que non poden facelo? Porque unha simple lectura, unha única lectura deste documento, deixa claro que Vilalba Aberta é unha auténtica descoñecedora do termo política sanitaria. E se non saben o que é política sanitaria, o resto de respostas non teñen, digamos, ningún valor. Veñen aquí a poñerse en contra da Xunta de Galicia no Concello de Vilalba. E como non saben do que están a falar, non aportan ni unha soa solución, só queixas. Miren, eu se lles poido falar, poido facelo mirándolle os ollos o que é a política sanitaria. E poido facelo porque a palpo cada día, porque a respiro en cada un deses doentes que comenta vostede que eu vexo na miña consulta. Nas caras dos meus compañeiros esgotados física e emocionalmente por dar a mellor das asistencias aos veciños e veciñas de Vilalba, esa que taxan vostedes de baixa calidade. Xa non nos asombra absolutamente nada. Sei do que falo, porque vivo a miña profesión, señores, porque non fago a política de salón que están a facer vostedes hoxe con esta moción, que simplemente o que tratan de facer é rentabilizar votos a costa de falar ou criticar dun sistema sanitario desde a absoluta falta de coñecemento. Eso sí, do goberno central nin pío. Pode dicir algún de vostedes o mesmo, señores? Eu xa lles digo que non. Mire, os números precisamente están aí. Os números son tangibles. O que é tangible é medible, polo tanto, indiscutible. Galicia, 2022, Sanidade, Educación e Política Social, o 71% do seu orzamento. Incrementas un 7,1%. Sanidade, 4.589 millóns de euros de 11.627. É dicir, o 40% do presuposto da Xunta de Galicia invírtese en materia de sanidade. Quero que me explique, señora María Xosé, na súa réplica, se 11.627 son o 100%, 4.589 serán X, verdad? A ver como fan vostedes as porcentaxes en Vilalba Aberta. Falan vostedes no punto 1 de que reclaman a achega maior de recursos extraordinarios da Unión Europea e do Estado, e que hai que vir aos plenos e vir polo menos coa documentación preparada. Este ano, señores, non hai fondo COVID, que non se enteraron ou están intentando segar os datos. A pesar de que non hai fondo COVID, a pesar de que o goberno central eliminou o fondo COVID e os señores socialistas de Galicia votaron en contra dese fondo COVID, a pesar de eso, incrementouse un 6,2% o orzamento da Xunta de Galicia. Así que, colla a calculadora e os 4.589 millóns de euros restalle 260 que non existen nin hai este ano. Hai que vir con un mínimo de rigurosidade documental. Mire, por que votan os socialistas en contra desto? Pois supoñemos que queran trasinanos mellor os pactos con Bildu. Así que, señores de Vilalba Aberta, punto 1 da moción, Vilalba Aberta demostran, señores, que vostedes tocan de oído. Apartado, punto número 2, falan de apartado de persoal. Mire, 3.134 persoas máis que no 2019, 6.000 máis que co bipartito. Os presupostos máis altos da historia da sanidade pública galega, novas plazas de consolidación, atención primaria, saúde mental. O ADO, señora María Xosé, está a chegar a Vilalba. Non poido relatar todos os investimentos porque me levaría moitísimo tempo. Punto número 2. Din que 2 millóns de euros menos. Explique, señora, de onde salen eses datos, porque non nos vai poder explicar. Gasto en persoal? Non. 100 millóns de euros máis que co bipartito. Remito yo o capítulo 1 da primaria, dos orzamentos e aforrolle así a terceira das respostas. Insisto, non é que se incorporaran os 260 millóns que retirou o goberno central, sino que se incrementou un 6,2%. Capítulo 2 e capítulo 4 aumentan, mantéñense, capítulo 7 sube. Sabe onde está baixada? Voulle explicar tamén eu. No capítulo 6, nunha partida moi específica, adaptacións funcionais,
que é cando se fixeron as salas de esperas para o COVID, as salas de COVID e os circuitos. Queren que volvamos a facelo? 47 millóns menos. Non é que falgan mal as porcentaxes, tamén as sumas e as restas. Por debaixo do bipartito en personal, porque fala vostede do 2009, 100 millóns de euros por encima en personal. Tamén en bens e servicios, 6 millóns de euros en investimento. Se todo sube, señora María Xosé, onde está a baixada? Onde está a baixada? Voulle explicar eu. Está nun termo que se chama eficiencia e que vostedes tampouco coñecen. Pois mire, sí que vamos a forrar. Vamos a forrar 124 millóns de euros, vale, eliminando as alianzas coas grandes farmacéuticas, estallo a contar unha farmacéutica, vale, que o Grupo Socialista firmaba con eles. Non sei se tamén pretenden eliminar o catálogo de xenéricos. Mire, abran ben as orellas, 45 millóns máis de euros. Non nos sorprende xa nada de Vilalba Berta, despois de ver como firmaron un cheque en branco para a incorporación de remanentes, para pagar facturas que despois soubemos todos os veciños de Vilalba que nin contrato tiñan. Algúnha proposta constructiva? Algúnha idea? Algúnha solución? Falei yo primeiro da taxa de reposición. Nesta moción non falan de ningunha solución, nin tampouco da taxa de reposición, pois esa taxa de reposición que non se elimina é a que non nos permite cubrir esas plazas dos médicos que están xubilados. Así que, dígalle ao equipo socialista que voten a favor da eliminación da taxa de reposición. E hai casos peores, porque precisamente son os socialistas galegos os que votaron en contra diso. Mire, extraordinario xa, de unha santísima vez. Vou a rematar esta intervención, esta primeira parte, dicindolles unha cousa. Miren, fai 2 anos vostedes aplaudían nas ventanas, verdad? Recórdanme en eso. Hoxe, a día de hoxe, vomitan no estercoleiro das redes sociales, algúns agochados baixo anonimato e outros con nomes e apelidos, contra uns profesionais que precisamente estamos a deslomarnos por dar a mellor atención aos veciños e veciñas de Vilalba. Voulles a poñer un exemplo, unha mostra terrible nun muro moi conocido no Facebook de Vilalba, escrito o máis grave de todo por unha muller. E vou a ler literalmente o que se di dos sanitarios de Vilalba. Vaya, muller, estaría co ci como está. Para a seguinte cita, pregúntalle primeiro se está coa regla e despois contaslle o oído como se debe tratar unha persoa. Tú, sin medo, que o abusador debe ter o que se merece. Sabe como me sinto eu cando teño que ler isto? Usted pasaslle por a cabeza, ten a capacidade de poñerse nos zapatos dos sanitarios de Vilalba. Mire, eu como víctima o que sinto é unha profunda mágoa por escoitar e ter que ler este tipo de cousas. Pero mire, se non lles quita o sono non condear os asesinatos de ETA, dificilmente lles pode quitar o sono que nos calumnien, que nos insulten e incluso que en algúns centros, como no Centro de Saúde de Fingoi, se lle este por terceira vez a tirar pedras aos sanitarios que traballan ali. Na seguinte intervención seguirei con mi. Barroco. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, eu iba a empezar dicindolle ao señor Renda por segundo pleno consecutivo que a concelleira de Economía e Facenda dende a remodelación do goberno son eu, señor Renda. Como xa lle dixen en plenos anteriores, pois xa estamos en proceso de elaboración do orzamento, en canto esteña un pouco máis avanzado, pois terán vostedes noticias. Bueno, xa no mes de setembro do 2020 o Grupo Municipal do Partido Socialista trouxo a este pleno unha moción solicitando o reforzo da atención primaria no noso centro de saúde, que saiu adiante cos votos favorables de Vilalba Berta e do Partido Socialista. Por aquel entonces, o Partido Popular de Vilalba votou en contra. O Partido Popular volveu a demostrar, e o acaba de facer de novo a señora Fernández, que é unha sucursal do seu partido e que está máis preocupada por defender os intereses electorais que por denunciar o que lle afecta aos veciños de Vilalba. Eu creo que nesta moción, calquera dos que estamos aquí podemos darnos conta que cando os nosos veciños están desesperados moitas veces en situacións que teñen que ver coa súa saúde, as explicacións e os números dos orzamentos que manexa a señora Fernández, sinceramente creo que lle son igual. Eu creo que vostede unha sanitaria e pareceme perfecto. Pode ser vostede, pois, arquitecta ou o que queira, porque a sensibilidade que ten vostede coa saúde pública despois da súa intervención, pois, deixounos a todos un pouco sorprendidos. Non, aquí está vostede en calidade de concelleira e recórdolle que como concelleira da corporación a súa obrigación é defender os intereses dos vilalbeses.
Bueno, e creo tamén que como sanitaria debería ser o seu compromiso defender a saúde pública. Eu pregúntolle, señora Fernández, cando os veciños salen á rúa a protestar por as deficiencias na sanidade pública, cando os seus compañeiros salen a manifestarse ás rúas, vostede que pensa? Que están tolos, que o fan porque, pois imagínome que algo estará pasando para que tanta xente comparta unha preocupación e, sobre todo, por a deriva que está tomando e as listas de espera que temos que sufrir para ter unha atención básica como é a atención primaria no noso médico de cabeceira. Siga vostede analizando coa calculadora os orzamentos da Xunta, estudiando argumentos para vir a este pleno alonxados totalmente da realidade e alonxados totalmente dos veciños. Non fala vostede de que hai 6.000 traballadores máis na sanidade pública que co bipartito. Seguramente estará contando vostede, señora Fernández, os contratos dun día que lle fan a enfermeiros un día tras outro e que estuveron aproveitando durante a pandemia do COVID nun claro exemplo de como considera o Partido Popular que se debe cuidar a atención e a sanidade pública. Eu creo que unha vez superada a emerxencia sanitaria e a pesar de que debemos seguir vigilantes co COVID, eu creo que non se pode tardar en recuperar a normalidade tamén no funcionamento da asistencia sanitaria. Eu creo que o COVID estáse a converter nunha excusa para trapar as desgracias dunha atención primaria que xa viña moito tempo de atrás sendo desmantelada. Vilalba ten máis de 14.000 habitantes e ten 11 grupos profesionais de medicina de familia, dos que están operativos solo 8, porque outros se xubilaron e xa non están. Entonces, dinos a señora Fernández, non é que por a taxa de reposición. Señora Fernández, a taxa de reposición non permite incrementar os efectivos, pero precisamente o que permite é repoñer os que se xubilaron. Entón, ese argumento non me cola, señora Fernández. Claro, é que cando en cada grupo de pacientes teñen máis de 1.700 persoas por profesional, cando ademais a isto hai que sumar a carga do traballo administrativo derivado do COVID, pois goberne quen goberne, estamos vendo un notable empeoramento da situación da sanidade no noso concello e en todo Galicia. E iso é o que estamos demandando aquí. Quen goberna na Xunta? Pois quen goberne. O que hai que atender como concelleiros e o que hai que atender como vilalveses e o que temos que defender pois é unha sanidade pública. Fala vostede de que fai anos salíamos a aplaudir aos sanitarios e agora deslanzan pedras. Mire, ese comportamento eu non o teño, pero iso non quere decir que eu non poida salir a defender con argumentos a sanidade pública. E iso non quere decir que aquí nin a señora María Xosé Fernández nin eu na defensa da sanidade pública esteñamos botando nada en cara aos seus profesionais. E máis, creo que o dixemos xa cando se defendeu a moción do Partido Socialista no 2020 e creo que é algo que pode compartir a maior parte da sociedade, a situación non explota e a situación non se colapsa máis por o traballo que están cargando as súas costas os profesionais sanitarios. Eu non sei de onde saca vostede os datos estes, porque eu molesteime en buscar os datos e dentro do ano 2009 hai 976 profesionais menos na atención primaria, dos cales, como lle decía antes, 3 están no noso centro de saúde. A nosa postura vai a ser, xa vostede ou non, a mesma que ten Vilalba Aberta, a de defender os intereses dos vilalveses e seguir combatindo o despropósito do desmantelamento e do colapso da atención primaria. Non podemos tolerar que se sigan aumentando as listas de agarda. Eu, cando teño que pedir cita para o meu médico de cabeceira no centro de saúde de Vilalba, teño que pedila como mínimo con 10 días de antelación. Entón, claro, se estou enfermado, xa ao mellor dentro de 10 días xa me pasou, pero eu o que quero é que me atenda cando estou mala e como a min moitos vilalveses e vilalvesas. E fai unha última reflexión e tamén lle pregunto á señora Sandra Vázquez como voceira do grupo do Partido Popular. Decía vostede antes, e preocupáballe moito, que unha persoa, decía vostede un paisano, que é un término moi pexorativo e que non vou a utilizar, que un paisano de 80 anos, pois claro, como iba a facer para facer alegacións ao inventario de camiños? E non lles preocupa a vostedes que vai a facer ese señor de 80 anos cando teña que pedir cita a través dun teléfono que non contestan ou a través dunha app que non sabe utilizar ou a través de internet que non manexa
para pedir cita co seu médico de atención primaria. Ou non lle preocupa a vostedes o que vai a facer cando non lle den cita para unha analítica ata dentro de un mes e medio? Pois creo que esas cousas lle importan bastante máis aos veciños de Vilalba que poder facer alegacións ao plan de camiños, que o van poder facer, que van a ter toda a axuda e que creo que é onde debemos mostrar o noso compromiso e debemos deixar aparte quen goberna na Xunta, porque vostedes aquí son vilalbeses e sufren os recortes exactamente igual que o sufre a señora María Xosé Fernández ou o sufro eu. A señora Agustina Fernández, pois, claro, ela está no seu papel de que é sanitaria e que entendo que é a política de sanidade, ela manexa os orzamentos e non se baixa daí. Señora Fernández, vostede sabe perfectamente a situación da atención primaria e precisamente por iso, como sanitaria, debería sumarse a esta reivindicación. Nada máis. Señora Fernández, de Vilalba Berta. Sí. Bueno, como sempre que me toca debatir coa señora Fernández, sempre quedo alucinada, de verdade. Alucino coa súa superioridade e o menosprezo en este caso, a Modesto Renda e a min, que somos os que estamos representando Vilalba Berta, como se fóramos parvos. Mire, señora, parvos non somos. Empezando por aí. Fai un ratiño, o señor Agustín Bamonde dixo que o señor Fernández tiña un talante irrespetuoso. Pois que lle vaya, señor Bamonde, vaya aplicando o mesmo á señora Fernández. Vale. E a señora Sandra Vázquez dice que as formas, tamén referíndose ao señor Fernández, que coas formas vese cada un como é. Pois tamén, señora Sandra, aplíquelle o mesmo á señora Fernández. As formas son importantes. Vale. E os de Vilalba Berta non somos parvos. Os datos son recollidos do Sindicato de Sanidade. Nós non inventamos nada. E nós nunca imos en contra do persoal. Imos en contra do señor Feijóo e do goberno do Partido Popular, que son os que nos levan a esta situación tan desastrosa na sanidade. Que é o que persiguen? Eu a veces me pregunto se persiguen o fin da sanidade pública en beneficio da sanidade privada. Fai un momento preguntaba cantos cartos van a parar, cantos cartos públicos van a parar a sanidade privada. Cantos? A atención é desastrosa. Claro, vostede fala dos maiores, ou falaban antes dos maiores como iban a facer cos camiños. Pois a ver como vai facer un maior para explicar a súa doenza por teléfono. Como explica? Como explica o que lle doi? Sin ter diante a seu médico. Eu creo que neste caso a nosa alcaldesa, como profesional que foi, creo que é, evidentemente, lle sería moi difícil diagnosticar moitas enfermedades telefónicamente. E nós entendemos o que sufrimos. A mí non me dé números e números dos que a xente non se enterou de nada. Claro. Vostede, eu creo, que ahora se yo mando contar, seguro que xa non se acorda nin do que dixo. Porque é imposible. Fixo unha intervención imposible para que nadie se entere de nada. Como se fóramos parvos, como nos trata. Vale. Nós entendemos do que sufrimos. E sufrimos cando chegamos ao ambulatorio e non nos dan cita cando ao mellor temos unha amigdalitis. E estamos con 40 de fiebre. Mentira. Eso é o que entendemos. Vaya rematando, señora Fernández. Vale. E mira, só te digo unha cousa. Falou antes do bipartito. Nos 4 anos de goberno contrataron a 268 médicos de atención primaria. E o goberno de Núñez Feijóo redujo o número de facultativos dos centros de saúde en plena crise sanitaria. Eso é sangrante. A base dunha sociedade firme e unha base dunha sociedade boa é a sanidade e a educación. Xusto o que non lle interesa nada. Remate, señora Fernández. Nada máis. Grazas. Señora Fernández do Partido Popular.
Vale, en primeiro lugar, eu non lle faltei o respeto a ninguén agora. Son vehemente, pero nunca falto o respeto á xente. Usted sí, cando duda da miña capacidade intelectual para debater ou para non poder repetir os datos. Cando queira, o sea, podemos quedar para un debate público entre todos os tres grupos e facemos un debate público sobre a sanidade galega. Cando queira, que os datos, hasta o momento, sí que os sei. Mire, falan das citas telefónicas, miren, agora mesmo en Vilalba unha persona pode pedir cita telefónica ou cita presencial e cando un médico ve que o paciente non está, non entende, non se pode, cítano directamente na consulta, non conten películas fantásticas. Un pode ir ao centro de saúde e pedir a cita en persona, non ten que ser. De todas maneiras, chamame a atención, señora Marta Rouco, que teñen un call center no Concello que nos diga a nós que temos outro no centro de saúde. Señora Marta Rouco, fala das protestas dos veciños. Mire, os veciños, os galegos e as galegas demostraron de maneira esmagadora durante 4 legislaturas consecutivas que confían nos gobernos de Alberto Núñez Feijóo e da súa xestión na sanidade. Mire, evidentemente non vamos a votar a favor de isto non é unha cuestión de non poñerse de acordo, a favor dunha cousa que é puramente unha mentira, porque din os datos, ningunha de vostedes explicou ningún datos, os meus están publicados, son datos oficiais, ningunha de vostedes dixo nin o primeiro. Polo tanto, tampouco nos vamos a abster porque sería decir que sí que hai recortes, se non nos hai. Vamos a votar en contra porque estamos orgullosos da sanidade galega. Quero dicir unha cousa, señora María Xosé, esa sanidade tan cutre da que falan vostedes e tamén a señora Marta Rouco. O conselleiro comprometeu para Galicia a posta en marcha do primeiro equipo de ultrasons para Parkinson e tremor esencial. O único hospital de España no que está implantado é en Galicia. Si da esquerda progresista, feminista, animalista, republicana de Vilalba Berta dependera a xestión da sanidade, vendo o modelo de sanidade que a vostedes lles gosta, afanaríanse en convertela nun parque temático cual Venezuela, que ese é o modelo que lles gosta a vostedes. E os señores socialistas, miren, Pinocho era un aficionado ao seu lado, vale? Así que os pinochos, as pinochas e os pinoches, para usar lenguaxe inclusivo, o mismo da señora ministra Montero, eliminación da taxa de reposición, mire extraordinario e OPEs adicionais. Comecei a miña intervención facendo unha reflexión e invito vos a todos a que cando acabemos, cando rematemos, que fagades un exercicio de autocrítica sobre o que está a ocorrer coa sanidade en Galicia. Nada máis. Marroco. A ver, é que, bueno, primeiro decirlle, señora Fernández, que me gusta moito máis a súa versión, o seu tono da segunda intervención. O mellor é que é vostede vehemente a súa forma de expresarse, pero, dende logo, pois a vehemencia en exceso pois tamén resulta agresiva, non? A veces se parece un pouco, bueno, que podemos manter un debate sen perder as formas e sin elevar o tono, non? Eu creo que, bueno, fala vostede de moitos datos e moitas cousas que, bueno, poderá contrastar vostede ou non. Eu os datos, como vostede sabe, señora Agustina Fernández, pois teñen moitas interpretacións, eu podería llevar a vostede moitos datos e vostede darme a min moitos datos e ao final pois nin ter vostede a razón, nin tela eu, porque os datos permiten moitas veces pois as interpretacións que un lle queira dar. Insisteu vostede moito no MIR extraordinario, pois tamén lle teño que dicir, señora Agustina Fernández, que claro, cando gobernaba o PP no Estado, vostedes decían que o MIR extraordinario anual era ilegal. Agora, como non goberna o PP, piden un MIR extraordinario. Pero é que eu non vou entrar nesos debates, como tampouco vou entrar no debate das vacinas. Cando as vacinas non chegaban era culpa do goberno do Estado, cando hai vacinas é mérito da Xunta. E iso poderíamos estar eternamente nun bucle e non chegaríamos a ningunha conclusión. Sí, pode pedir vostede cita no centro de saúde, pode a pedir presencial ou pode a pedir telefónica, eso en ningún momento discutimos, pero para cando lle dan? Esa é a nosa pregunta, para cando lle dan a vostede cita para unha analítica? Porque eu coñezo casos ben cercanos a min donde levan un mes e pico esperando unha analítica. Eso, dígame vostede, se non é un deterioro da calidade da atención primaria que tiñamos anteriormente. E eso a xente nota. Eu non lle vou a discutir moito máis, simplemente parécenos que como concelleiros
e como responsables públicos e como representantes dos veciños temos a obriga de defender as necesidades dos veciños e como partido que somos de esquerda temos que defender a sanidade pública, universal e gratuita para que todo o mundo con independencia da súa capacidade económica poida ser atendido na atención pública sin ter que ir a un médico privado, porque hai xente que o pode permitir e xente que non o pode permitir. Esa é a nosa postura e o que defendemos. E dito isto, pois eu gustaríame trasladar unha proposta de modificación un pouco do acordo a señora María Xosé Fernández, que é a propoñente da moción, no sentido, é un pouco o mismo do acordo de Vilalba Aberta, pero redactado de outra forma para incorporar o PAC. Sería que o Concello de Vilalba inste á Xunta de Galicia a dotar urxentemente dos medios humanos e materiais necesarios e suficientes ao Centro de Saúde de Vilalba e ao PAC que atende aos concellos da contorna para que podan asumir a capacidade asistencial que ten asignada, recuperen os servicios que foron suprimidos ou mermados nos últimos tempos. Véxase o servicio de oftalmoloxía, que está desmantelado completamente, e o servicio de reumatoloxía, que leva anos tamén desmantelado. E dígame se iso tamén é unha invención da señora María Xosé Fernández ou miña, ou é unha evidencia. Nada máis. Señora María Xosé Fernández, acepta a proposta de modificación. Vou ser moi breve. Só decirle a señora Fernández que a Venezuela pode ir vostede cando queira a tomar o sol, a pasear ou o que lle dé a gana. O que está claro que a xente que somos da rúa, do común, e que ao mellor non temos os medios económicos suficientes para viaxar a Venezuela, si necesitamos unha sanidade pública e que deixe de apoiar un goberno que sempre está apoiando a sanidade privada. Pense nos pacientes e non pense no seu ego. E a sanidade cutre o din os seus compañeiros cada vez que están na rúa manifestándose por esta sanidade. E en canto á modificación, sí, creo que é axeitada. Ben, entonces, con esa modificación... Señora alcaldesa, mire, debe de utilizar o mismo tempo de intervencións para todo o mundo. Non que a señora María Xosé se permita decir cousas, non é xusto, non é democrático. Non. Eu se lle a palabra para falar falando. Señora Fernández Pérez, a señora Fernández Pardo deuselle a voz para ver se admitía a proposta. Para aclarar a moción, non para facer descalificacións da persona. Xa se lle reclamou que se limitara o que teña que aprobar ou non. Ben, pois como xa queda claro, coa nova redacción do acordo, votos a favor desta moción. 10. Votos en contra? 7. Pois queda aprobada esta moción cos votos a favor do Grupo de Vilalba Aberta e o Grupo Socialista e os votos en contra do Partido Popular. Pois rematado o capítulo de mocións, pasamos a unha parte que veñen 3 capítulos que é dar conta e, por tanto, xa non hai intervencións. No punto número 12 da orde do día é dar conta das resolucións de alcaldía. No tempo que vai dende o 25 de novembro de 2021 ao 15 de xaneiro de 2022 emitíronse 115 decretos no que correspondía ao ano 2021, 32 na parte dos 15 días de 2022, por tanto, 147 decretos. Punto número 13, dación de conta da designación de representantes na Comisión de Asuntos de Pleno, posto que por parte do Partido Popular presentábase unha modificación na Comisión de Asuntos do Pleno. Punto número 14, dación de conta do acordo da Xunta de Goberno Local, da Xunta que se celebrou o día, creo que foi o día 22 de
de decembro de 2021, donde se adoptou o 19 de novembro de 2021, donde se adoptou en sesión pública a aprobación do proxecto da obra do parque acuático. Ben, e agora pasamos ao capítulo de rogos para agilizar, pois, en vez de ir dicindo, vamos nomeando un, e xa a señora secretaria procede á lectura dos rogos, ou xa os fai todos encadenados nomeando o partido que o presenta o rogo, o grupo político, dar lectura ao propio rogo, que así vamos máis áxiles. Ruego del Grupo Municipal del Partido Popular relativo ao arranxo das zonas de aparcamento público nas zonas rurais. Instar ao Concello que arranxe as zonas de aparcamento público para unha mellor accesibilidade a cemiterios, campos de fútbol, campos de festa, casas e escolas, ali onde sexa posible. Grupo Municipal, Partido Popular, instar ao Goberno de Vilalba a actualizar, correxir erros e incoherencias na páxina web do Concello. Grupo Municipal, Partido Popular, solicitud de subvencións, instar ao Concello que se adira ao convenio Concello Doing Business e tramite en tempo e forma a solicitude de axudas para a creación de viveiros industriais e para a mellora das súas infraestructuras para o polígono industrial Sete Pontes de Vilalba. Grupo Municipal, Partido Popular, acceso a auditorio con vehículos para carga e descarga pola Rúa das Pedreiras. Instar ao Concello a permitir aos grupos que actúen no auditorio o estacionamento provisional para vehículos como autobuses e furgonetas, facilitando así a movilización do material necesario para a súa actuación. Grupo Municipal, Partido Popular, nova zona de aparcamiento na Rúa Pedreiras. Instar ao Concello que habilite as entradas de acceso ao novo aparcadoiro na Rúa das Pedreiras e evitar desplazamentos innecesarios para acceder ao mesmo. Grupo Municipal Vilalba Berta. Rogo relativo ás demandas dos veciños da travesía Avenida Terrachá Primeira. Que o Goberno Municipal inicie os trámites necesarios con vistas á renovación e mellora do firme da travesía Avenida Terrachá Primeira en tanto que vía pública, que ademais de comunicar a Avenida Terrachá coas rúas Mondoñedo e Calvario, dá servizo directo a 3 garaxes. Grupo Municipal Vilalba Berta, reclamacións dos veciños e veciñas do Vilar de Pígara na parroquia de Boiriz. Que o Goberno Municipal inicie os trámites necesarios con vistas a que previa consignación de crédito con cargo ao orzamento do Concello de Vilalba correspondente á anualidade de 2022 se elaboren e posteriormente se materialicen os reivindicados proxectos de canalización e reforzo do firme do camiño público coñecido como Camiño de Pígara en beneficio dos veciños e veciñas residentes na decena de vivendas ás que dá servizo. Rematados os rogos, para tamén agilizar, porque estamos rondando xa as 4 horas de grabación, pasamos ao capítulo de preguntas e se a señora secretaria vai formulando, vamos dando resposta. Grupo Municipal Partido Popular pregunta en relación ao estado de saúde das árbores na Praza da Constitución e na Alameda. Que informes técnicos e ambientais ten no seu poder o Concello de Vilalba? En caso afirmativo, que decisión tomará o equipo de goberno para solventar as deficiencias? En canto ao primeiro punto, voume remitir a un informe dunha data recente que é do 17 de xaneiro deste propio ano. Habíase solicitado a Consellería de Medio Ambiente permiso para podar a árbore da Pravia e a resposta foi que esta árbore senlleira foi podada no outono de 2021, non se observa que sexa necesaria unha nova intervención por estar en bon estado, vou resumindo, non leo literalmente, e con data 18 de xaneiro de 2022 o Servizo de Patrimonio Natural emite un informe desfavorable por considerar que non é necesario a poda neses momentos porque está en boas condicións. En canto á segunda pregunta,
non temos constancia de posibles deficiencias que poidan causar danos tanto a nivel das persoas como danos materiais. Grupo Municipal Partido Popular, presencia da alcaldesa de Vilalba na Feira Internacional de Turismo. Logo de acudir a alcaldesa Elba Veleiro a Fitur, podería concretar que medidas ou iniciativas concretou en dita visita? Que beneficios turísticos repercutirá en Vilalba tras a súa presencia na Feira Internacional de Turismo? Pois a participación da alcaldesa na Feira de Fitur foi para promocionar, como non pode ser de outra maneira, ese capital que temos de promoción turística, tanto concurrindo a presentacións que englobaban os concellos de toda a provincia, como en outras reunións xa específicas máis concretas para o propio concello. Os beneficios que se esperan é que sexan frutíferos esa presencia, e non só eso, por suposto, que iso é un pequeno gran tarea, senón o traballo que se está a desenvolver por parte do goberno de cara a esa promoción dese enorme capital que temos. Grupo Municipal Partido Popular, eliminación do escudo do excelentísimo Concello de Vilalba. Cal é o motivo de eliminación do escudo oficial que representa ao noso municipio? Cal é o motivo polo que se impón a Torre dos Andrade, propiedade do Patrimonio Histórico de España e do Goberno de España nos documentos públicos e institucionais, páxina web e redes sociais? Teñen solicitado o correspondiente expediente para o emprego da Torre dos Andrade? Cal é o motivo de cambiar a cor institucional oficial pola cor vermella? O cambio de escudo oficial polo actual, que custe ocasiona para o Concello dito cambio? Ben, realmente este bloque de preguntas é sorprendente porque a portavoz do Partido Popular é unha persona nova, pero xa conta con unha trayectoria no ámbito da política suficientemente como para que sorprenda. Non sei se estaba afectada dunha situación de confusión, que espero que fuera transitoria, o presentar esta serie de preguntas, porque empezando pola primeira xa queda automáticamente descalificado todas as siguientes, porque non existe ningunha eliminación do escudo oficial de Vilalba. En ningún caso. Na convocatoria desta sesión plenaria, si se fixan os señores concelleiros e concelleiras do Partido Popular, verán que se atopa aí o noso escudo institucional. Posiblemente, na segunda pregunta que fai referencia a Torre dos Andrade, a Torre dos Andrade, esa silueta da Torre dos Andrade que forma parte do escudo heráldico do Concello de Vilalba, pero adoptouse precisamente tamén por eso, por ser un emblema de Vilalba, aparte de formar parte do escudo, adoptouse esa silueta como logo do Concello para, digamos, medidas de adoptar en redes sociales ou dar publicidade ou mesmo en calquera papelería non oficial, non institucional, porque non é o escudo de Vilalba. Buscando documentación con respecto ao escudo, xa tamén un pouco para informar aos veciños que nos estean vendo, e tamén, por suposto, a todos os concelleiros e concelleiras, vou así rapidamente referir como foi a historia do escudo de Vilalba. Comézase a falar deso no ano 67, 68, 1967, 1968, e se inician trámites para solicitar da Dirección Xeral de Administración Local que se faga un informe para conseguir o Concello de Vilalba, que non tiña escudo heráldico, esa adxudicación dese escudo. Hai unha serie de anos que non hai documentación, non se sabe o que pasou, pero se retoman no ano 84, en sesión ordinaria do 4 de xullo de 1984, por unanimidade da corporación, decídese remitir o proxecto de solicitud de escudo heráldico para Vilalba.
Finalmente, houve por lo medio unha serie de tramitacións e finalmente no ano 1987 foi aprobado o escudo heráldico do Concello de Vilalba. Foi publicado o decreto no DOGA o 12 de novembro de 1987, onde quedaba aprobado o escudo heráldico de Vilalba. E sigue sendo o mesmo. Porque, como vostedes deben saber, requeriría un acordo plenario para facer unha modificación. Grupo Municipal Partido Popular... Perdón, a última pregunta, que se era algún custe, como acabo de decir, custe cero, posto que non houve ninguna modificación. Perdón. Grupo Municipal Partido Popular, pregunta sobre expediente de Concello Emprendedor, Concello Doing Business. O acordo entre a FEGAM e a Xunta de Galicia creou a figura do Concello Emprendedor para atraer inversións no municipio. Está rematado o informe sobre a adhesión ao convenio Concello Doing Business. Cal é a decisión que realizará o Concello de Vilalba? Pois é curioso tamén esta pregunta. Bueno, o Pleno, a Corporación, en sesión plenaria de 11 de decembro de 2017, acordou, perdón, do 30 do 11 de novembro de 2017, acordou na sesión ordinaria digamos que iniciar os trámites, o expediente, para que o Concello de Vilalba se adhirira ao protocolo para conseguir a titulación como Concello Emprendedor, como Doing Business. E non sabemos por qué, o Partido Popular non seguiu tramitando esta cuestión. O 4 de febreiro de 2021, Vilalba Aberta presentaba unha moción preguntando tamén por que non se facía eso. E, curiosamente, o portavoz do Partido Popular, que nese momento era o señor Bamonde, pois aludía que era moi dificultoso porque hai que proceder a unha modificación dunha serie de ordenanzas e moi complexo o trámite administrativo. Pois, efectivamente, eso é así, tamén o Grupo Socialista así o manifestou e, bueno, pois estudiarase no momento que se poida facer todas esas tramitación ou adherirse a concellos Doing Business. Grupo Municipal Vilalba Aberta, ampliación do polígono industrial. Dende a celebración do pleno ordinario de decembro, podería o Goberno Municipal dar conta dos avances en relación coa necesaria ampliación do polígono industrial? Bueno, a ver, tendo en conta que acaba de ser o pleno ordinario, creo que recordar que fora o 2 de decembro, tendo en conta que está polo medio todo o período, digamos, do Nadal, realmente é un pouco chamativo que se pregunte cales son os avances en relación ao tema de ampliación do polígono industrial. O equipo de goberno está traballando nelo, dende logo sin pausa, pero tamén sometido aos plazos que se requiren para esa toda a documentación que se necesita manexar, todos os trámites que hai que facer para a ampliación do polígono industrial. En fin, esperemos que en breve plazo poidamos xa presentar, digamos, non digo a finalización, pero sí avances importantes. Grupo Municipal Vilalba Aberta, millora da accesibilidade para persoas con mobilidade reducida. Ten previsto o Departamento de Urbanismo ou Concellería de Espazos Cidadáns e Desenvolvemento algún proxecto neste sentido? En caso afirmativo, que rúas do casco urbano serían suxeito de melloras? Bueno, primeiro, decirlle ao voceiro de Vilalba Aberta que se ten que actualizar, que a Concellería de Espazos Cidadáns xa non existe na adxudicación de concellerías actual. A ver, os proxectos que están neste sentido estáse estudiando, estamos pendentes, sobre todo de subvencións de outras administracións, de subvencións incluso de Europa.
Na segunda pregunta, pues, evidentemente, cando se vaya desenvolvendo este tema, pues estudiarse que rúas poden ser sometidas a este plan. Grupo Municipal Vilalba Aberta. Deplorable estado do interior do mercado de abastos. Cales son as razóns do total deixamento municipal en relación co obrigado mantemento do mercado de abastos de Vilalba por parte das Concellerías de Infraestructuras, Espazos, Cidadáns e Feiras e Mercados? Ten previsto o Goberno asumir a súa responsabilidade no que ten que ver coa correcta conservación e posta en valor do edificio que o acolle? Pois debemos contestar neste momento. Está en marcha un plan para o uso do mercado de abastos coa finalidade de dedicalo á venda directa de produtos de proximidade, no que terá pois, unha gran significación a presenza de produtos ecolóxicos. E no momento no que se rematen de definir as necesidades consontes á utilización pretendida do mercado de abastos, realizaránse as obras e modificacións oportunas para que non se dé o caso de, digamos, ir facendo ahora como parches, por partes, as obras en distintos momentos. E faránse, e non tardando moito, as oportunas reformas, sobre todo, como acabo de decir, de cara a esa utilización maior e máis dirixida aos produtos locais. Grupo Municipal Vilalba Aberta. Estado da estrada que une o empalme coa Feira do Monte a seu paso polo Concello de Vilalba. Ten coñecemento a alcaldesa do motivo polo que a Deputación Provincial actuou só sobre o firme do tramo da estrada pertencente ao Concello de Cospeito, ficando un ano máis o pertencente ao de Vilalba nun completo estado de abandono? Solicitou en algún momento o Concello de Vilalba a administración competente que se actuara sobre o citado tramo? Ben, pois evidentemente a primeira pregunta, a Deputación Provincial, pois actuou nese momento modificando, mellorando o tramo que pertenecía ao Concello de Cospeito, porque, lóxicamente, pois ten a súa planificación propia e supoño que naquel momento pois non daba para completar na súa totalidade. A Deputación Provincial, claro que é consciente desta situación. De feito, por parte do Concello de Vilalba, do equipo de goberno, sí que se lle trasladou aí xa un tempo a necesidade de que cando fora posible, desde logo, priorizara esa actuación para completar ese tramo, para que non houbera esa diferencia entre o que corresponde a un concello e outro. Temos o compromiso por parte de Presidencia da Diputación de, en canto se poida, pois, acometer esa actuación sin unha data concreta, porque evidentemente depende de moitas actuacións, dependendo da propia Deputación Provincial. Grupo Municipal Vilalba Aberta. Estado da relación de postos de traballo no Concello. Dende a celebración do pleno ordinario de decembro, podería o Goberno Municipal dar conta de algún avance en relación coa RPT? Sí, estánse a incluir unha serie de avances no documento preexistente, actualización normativa e outra sobrevivida por os novos acontecementos. De feito, hoxe aprobamos que se fixera unha modificación na plantilla, coa inclusión de un posto de segunda actividade para a policía local. Claro, todas esas cousas pois teñen que quedar, outras moitas máis, teñen que quedar refletidas na RPT. Estáse avanzando en ese expediente, tanto no aspecto administrativo como técnico, e, bueno, pois esperamos que tamén en breves datas pois podamos dar, digamos, adiante a esa relación de postos de traballo.
Grupo Municipal Vilalba Berta, relativa ao retraso de 16 meses na licitación do servizo de recollida de lixo e limpeza viaria. Cal é a situación na que se atopa o proceso de renovación do contrato do servizo de limpeza, recollida domiciliaria de lixo, suministro, distribución e mantemento de recipientes normalizados e transporte de residuos no concello? Non se está a desenvolver un proceso de renovación do servicio de limpeza, tal e como se indica na pregunta. Eso está erróneo. O que se está é actualizar os datos de natureza económica no pliego para a súa licitación por procedimento aberto. Grupo Municipal Vilalba Berta, Oficina Municipal de Rehabilitación. Existe a día de hoxe a Oficina Municipal de Rehabilitación, actualmente con cantos efectivos conta. Este persoal presta servizos a tempo completo ou parcial. Dende a entrada en vigor do último convenio que asinou esta alcaldesa, cantos euros se levan investido na vila en materia de rehabilitación, excluídos os gastos de mantemento da propia oficina? Ten o Goberno coñecemento de que algunha persoa de idade avanzada e con discapacidade legalmente recoñecida fora obrigada a retirar da memoria de actuacións urbanísticas presentada perante a Oficina de Rehabilitación a supresión de barreiras arquitectónicas da súa vivenda habitual cita nesa área sen darlle solución alternativa, xa que foi obrigada a retirar a actuación cando o prazo estaba vencido, polo que non puido volver a formular a súa petición, entendendo que esta forma de actuar non é nova, por que non os fan inicialmente para dar tempo e marxe en caso de que haxa cambio en materias ou algún outro reparo de entidade? Que fixo para cambiar isto e así como asesoran a cidadanía? Este é un bloque de preguntas que, desde logo, digamos que é sorprendente algunha delas. Bueno, na primeira pregunta, a Oficina Municipal de Rehabilitación está integrada dentro do Departamento de Urbanismo. Actualmente, con cantos efectivos? Pois todo o persoal de urbanismo, máis incluso persoal do Concello, non específico do Departamento de Urbanismo, que sean necesarios para desempeñar as súas funcións. Así, para que se entenda o que quero decir, tamén interveñen, digamos, os trámites e o traballo da Oficina Municipal de Rehabilitación, Secretaría ou a intervención do Concello cando teñen que proceder aos seus informes. O tempo a que se dedica o persoal a prestar servicios, como digo, é persoal do Concello a tempo completo para o que se necesita para desempeñar o que é de respecto á área. De cando entrou en vigor o último convenio, en febreiro de 2020, canto se leva invertido, pois supuxo unha cantidad de investido para a Oficina de Área de Rehabilitación. As cantidades que se pediron por parte dos solicitantes foron un montante de 248.000 euros e a chega aos veciños foi de 76.031 euros, con 92 céntimos. A quinta pregunta, realmente vou a dar unha resposta contundente. En ningún caso se obrigou a ningún veciño, a ningún usuario a retirar unha solicitude. En ningún caso, nunca. Sempre constame perfectamente de que todos os traballadores do servicio do Departamento de Urbanismo están a informar a todos os usuarios que se dirixan a eles para preguntar por cualquier cuestión, incluso dedicándolle o
tempo que precisen. Quero decir, se algunha persona ten dificultades para comprender cales son os trámites que ten que facer para unha solicitud, en este caso, dunha subvención, pois háselle o máximo de explicacións nunha linguaxe que sea comprensiva, que a poida entender. Dos aproximadamente 300 expedientes que leva dilixenciado a oficina de rehabilitación, en ningún caso se obriga a ninguén e prácticamente todo o mundo queda conforme e agradecido por precisamente a dedicación que se lle dá para dar explicacións dos trámites que ten que facer e como os ten que desenvolver. Entendo que a seguinte pregunta, dende logo, que é capciosa, dicindo que se isto se repite, e que non é nova. A ver, se os representantes da formación Vilalba Berta teñen constancia de que en algún momento algunha persoa se veu, ao mellor, por unha mala interpretación ou que sea, afectada, e non se lle deu unha resposta ás súas solicitudes, pois que se persone no Concello pedindo que se den as convenientes explicacións, pero, como acabo de decir, en ningún caso se lle nega ningunha explicación a ningún cidadán que así a solicite. Por tanto, non hai nada que cambiar e ratifícome que a cidadanía se lle asesora con total claridade, con total transparencia e con toda a profesionalidade de todos os traballadores, non só, en este caso, do Departamento de Urbanismo, pero tamén de calquera outro departamento do Concello de Vilalba. Non hai máis preguntas, entón damos por rematada esta sesión plenaria. Moitas grazas a todos. Boa noite a todos e a todas. Boa noite. Boa noite, Boa chao. noite a todos. Luego. Chao. Hasta mañá. Hasta mañá.